Quen? Deberon baixar presuposto porque perderon a xogadores. Pero este Palma ten que haber poderío, porque para ganarlle a Barça e todos esos. Falo. Hola, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ramón Jesús Varela, Antonio Diego Martínez Cotilla, Fabio Copa, Iñaki Félix, Alex Rey Magisano. En Belgrado, Bojovic, Bukic, Kristovic, Raskovic, Marinkovic, Toskovic, Pavlovic, Kolarevich, Bukovic, Gavrilovic e Hola, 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 Saric. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hola, probando, 1, 2, aquí no estadio da Lomba, unha temperatura magnífica para a práctica do fútbol.
20. Que tal, señoras e señores? Este é o campo da Lomba. Aquí vaise a xogar a final da Copa das Rexións da UEFA, torneo organizado polo máximo organismo do fútbol europeo e torneo no que está a selección galega. Este é o rei dos campeonatos a nivel afeccionado e aquí vai estar representando o fútbol español Galicia, que se vai a enfrontar o representante do fútbol serbio a Belgrado. Esta é a formación titular de Galicia na final. Ramón será o porteiro, número 2 é capitán Jesús Varela, número 3 Cotilla, número 5 Antonio, que entrou a última hora pola lesión de Caraván, número 7 Alex Rey, número 8 Copa, con 9 Magisano, 10 Félix, 16 Iago Martínez, 17 Iñaki e co dorsal número 18 Fabio, o técnico, o adestrador Iván Cancela. E en fronte vai a ter a un equipo poderoso, así o demostrou ao longo de todas as eliminatorias, de todas as fases previas, e o representante de Serbia, dunha cidade tan importante como é Belgrado. Bojovic será o porteiro, dorsal número 1, número 2 Bukic, número 3 Marinkovic, número 6 Raskovic, co 7 Toskovic, 8 Pavlovic, co número 9 Saric, número 10 Pravukovic, co 11 Koleravic, número 15 Kristovic e co 17 Gavrilovic. Un equipo que gañou no seu grupo nunha dura batalla con Lisboa e co representante da República Checa, con Slin. Galicia gañou nunha durísima pelexa nun duelo directo final diante da selección de Alemanha. Intre no que saen os xogadores ao terreo de xogo. Javier Oreiro, que tal, Javier? Moi boa tarde. Hola, boas tardes, Gustavo. Bueno, vimos narrando as dúas fases previas da selección galega, que foron aquí nas Rías Baixas, pero este é un torneo que principiou no ano 2020, complicadísimo. Primeiro, gañar o sector español, hai gran mérito pros representantes da selección galega, e despois tivo que superar este grupo de xogadores dúas fases tamén durísimas. Eu creo que ten moito mérito estar aquí. Moito mérito estar aquí na final de un torneo tan complicado. É dicir, lembremos que é fútbol aficionado con os xogadores que non tiveron ficha P profesional e, bueno, eso significa que hai moitos xogadores en toda Europa que de moi bo nivel, non? E, bueno, hoxe vamos a ver unha final onde Galicia é moi importante que poida gañar, evidentemente, pero a dificultade é máxima, non? Para o día de hoxe. Dicíamos, no partido anterior, diante da Alemanha, clarísimamente eran dous equipos, Galicia e Alemanha, que demostraron a súa superioridade no grupo, pero fálannos maravillas, auténticas maravillas dun equipo como é o serbio, xogadores que pertencen á terceira categoría do fútbol serbio. Podemos intuir que hai moita diferenza no fútbol afeccionado duns países a outros, porque nalgúns marcas, e como é no caso de Galicia, o fútbol afeccionado a partir da quinta categoría, no caso do fútbol serbio é a partir da terceira categoría. Sí, bueno, ao final son, como te decías, rexións importantes, porque o nome así o di, Belgrado pois é a capital de Serbia. Se falamos de Serbia, falamos de deporte. Se falamos dese país ou desa nación, falamos de xente importante e que ademais sabe competir. Todos temos os grandes recordos de xogadores de máximo nivel e, bueno, son balcánicos e están un equipo seguramente poderoso na súa estrutura física e na súa forma de competir. Galicia xoga como local, é unha final, non tes a obligación de gañar, ben de competir ben contra a Alemania, necesitou facer un gran partido para pasar, polo tanto, eu penso que Galicia, que necesitou ganar un partido importante para pasar, e Serbia, que necesitou pasar un grupo moi difícil, son dos equipos que eu penso que chegan, os dos equipos máis importantes, e a ver como xoga a final. Hai que manejar ben a situación, o campo está ateigado de xente, as emocións hai controlas, vamos tamén ver, como decías ti, a condición física, como resposta do equipo galego. Este é o cuarto partido en 10 días. Cuarto partido en 10 días, equipos que, os xogadores que non están primeiro acostumados a facer isto, e xogadores que estaban ao final da temporada, que tiveron que facer unha pretemporada para xogar este evento. E temos que tamén decir que en caso de empate hai prórroga e penaltis. Entón, se alguén se pon por diante, evidentemente vai a ter moita ventaxa, porque a nivel de ritmo é máis fácil estar organizado defensivamente
que non ter que arriscar ofensivamente para ir a remontar un resultado, pero, bueno, iremoslo debullando, pero de entrada, evidentemente, as dificultades van a ser para os dous equipos, pero estamos ante unha gran final. Aí temos un acto protocolario que se ven facendo ao longo de todo o torneo, os dous equipos mesturados facendo esa foto, e unha selección galega, eu dicía a aliñación que prácticamente coñecemos de memoria, na que hai un troco de ultimísima hora, porque ia estar Pablo Caraván como central titular, mancouse no quecemento, no treito final do quecemento, e tivo que sair Antonio, que tamén é un recambio de absolutas garantías, para xogar nesa posición de central, pero polo demais un equipo que xa coñecemos de memoria. Ramón na portería, Jesús, Antonio, Iago Martínez, Cotilla na defensa, por diante Fabio, Copa, liña de tres, con Iñaki e Alex Rey nas bandas, Félix como media punta e arriba Jonathan Majisano. Eu creo que a selección galega está moi claro o que quere e o perfil de xogadores que ten Iván Cancela. Evidentemente, cando tes un torneo tan corto, faz prevalecer basicamente a organización defensiva sobre a ofensiva. Con un sistema 4-2-3-1, con dos medios centros como Fabio e Copa, e con defensas en línea de 4 tan importantes como ten Galicia, a partir de aí construínse desde repliegue e contraataque. Eu penso que ese é o formato ideal para afrontar un torneo destas características. Os feitos así lo están a decir, e manexa sobre todo, insisto, esas posibilidades de correr, ese ataque por fora cos laterais, eses dous pivotes que manteñen o equilibrio, e a ver se hoxe Félix Real tamén está en esa media punta con un bo rendimento, e despois ten trocos moi interesantes, como vimos no último partido, en función de como vai o partido. Penso que é unha selección de garantías, ben afinada, con boa posta a punto, e tamén o comentamos outro día, se hai que traballar defensivamente e se hai que organizarse como equipo, pois ese é o grande rendimento desta selección. Christopher Carlson, sueco, vai a ser o árbitro. Tamén os árbitros teñen aquí unha posibilidade para amosarse. De feito, dentro do que hai de autoridades que hai hoxe no partido, que hai moitas, unha das que máis nos chamou a atención foi a presenza de Medina Cantalejo, o xefe do comité técnico de árbitros. Bueno, porque igual ti está lo reiterando, igual non somos conscientes do que estamos a xogar. Estamos a xogar un torneo que aparece de xeito prioritario na páxina oficial da UEFA, ni máis ni menos. É un europeo de fútbol aficionado, do que non sea fútbol profesional, pois este é o torneo máis importante que temos en Europa. Por iso falamos dun día histórico para Galicia que si conseguira gañar Inter no que comeza o partido, si conseguira gañar o sector español noutras dúas oportunidades, pero nunca conseguira pasar a primeira fase a nivel europeo. E desta volta conseguiu pasar a primeira fase, conseguiu pasar a segunda fase, as dúas como primeiro de grupo, e agora xoga a gran final. E isto, Javier Oreiro, pode que pase unha vez na vida. É un torneo que se xoga cada 2 anos, hai xogadores que hoxe son afeccionados, mañá van a ser profesionais, que non van a poder xogar este tipo de torneos. Eu creo que é unha cita sinaladísima para todos estes xogadores. Sí, sobre todo para, bueno, xente con máis edade é moi complicado que voltes a xogar isto, e para xente máis xoven, pois se non tens ficha profesional, pois é un escaparate magnífico para poder convertirse en profesional. E me estabas comentando no prepartido que o dianteiro de Alemanha, bueno, perdón, de Baviera, pois fichou polo filial do Bayern de Múnich. Polo filial do Bayern de Múnich, para que logo digan, Cania. Hai ojeadores, hai xente que está pendiente desta selección. Bueno, empezou o partido, decir tamén que Serbia 4-2-3-1, tamén en alineación igual, idéntica, sistema táctico que Galicia, agresiva na súa presión, e a partir de a ver que pasa. Aí temos a primeira acción ofensiva de Serbia con Gavrilovic, xogando con Kolarevic, ese pase que poñía en profundidade, conseguiu no cortar a selección galega. Tocou Copa xogando na banda para Iñaki, de primeiras o pase para Jesús Varela, o envío en profundidade de Jesús Varela, corría Jonathan Majisano, pero vai a ter a vantaxe o porteiro Aleksandar Vojovic. Eu penso que son dos equipos idénticos no 4-2-3-1, no sistema táctico. Penso que, ademais, os dous, cando non teñen balón como agora, pois xúntanse hacia atrás un pouquiño en zona media, en repliegue medio, e a partir de aí roubar e contragolpear, e isto vai por momentos, non? É dicir, aquel equipo que non comete erros de inicio vai estar ben, con balón conceden hasta a línea de 4 os centrales que ambos os equipos inicien, pero seguimos antes que Serbia, cando rouba, a través do seu número 11, Kolarevic e de Gavrilovic e Saric, o punta, son fan dano cando poden facer transicións. Este que quería xogar era Pavlovic no centro do campo, houve falta favorable a Belgrado. Pavlovic, un dos xogadores que actuou todos os minutos. Serbia, a verdade, que é un equipo que realizou moi poucos trocos na súa estrutura fundamental. Porteiro indiscutible, o central, o número 15, Kristovic indiscutible, o número 3, lateral esquerdo, Marinkovic xogou todos os partidos, Pavlovic o número 8 tamén, o 17, Gavrilovic tamén, Kolarevic, falaba del Javier Oreiro, tamén xogou todos os partidos. A verdade é que ten aí unha estrutura de 5 ou 6 xogadores absolutamente inamovible.
Son xogadores máis dinámicos que a Alemania, é dicir, algúns de máis corpulencia, pero outros máis dinámicos, arriscan un poquinho máis no que na presión en campo contrario. De momento, bueno, é un equipo, eu penso que moi igualado en relación a Galicia, con características moi similares, e, bueno, de momento tanteándose ambos os equipos, pero con coñecemento, porque xa se viron bastantes partidos, tanto de un como de outro rival, por parte dos xogadores de cada selección. Ese que pegaba era Alex Rey, buscaba sorprender dende 60 metros, sacando a selección de Belgrado. Raskovic, o envío arriba de Raskovic, tentaba xogar con Kolarevic. Aí teñen o control de Kolarevic, atrás cara a Toskovic. Ese que move o número 10, Vukovic, houbo falta cometida sobre Vukovic. Milorad Kolarevic, o número 11, 19 anos, o que decíamos, pois, xogadores a seguir. Vemos que, bueno, que ten unha boa coordinación, un xogador moi importante que xoga a Petrocado, bueno. E Serbia, que de momento, notase que viu a Galicia, que fai? Empeza cos dous centrais, evita pases por dentro, e a seguinte acción ofensiva é saltar ese medio campo e xogar directo sobre os tres de arriba. Volve a xogar o central, Kristovic. Mira, hasta aí teñen apóiase en Raskovic. Hasta aí teñen balón, evitan pasar medio campo, e o seguinte pase é este. Envío arriba, buscando a profundidade do seu lateral, Marinkovic. Os dous laterais que se incorporan moito ao ataque, tanto Marinkovic pola esquerda como Bukic pola banda dereita. Si teño que perder balón de Serbia, que perdelo frente á última línea defensiva de Galicia, non asumo risco xogando por dentro, onde hai Copa e Fabio, son xogadores que se posicionan ben, e de momento, pois, o partido, pois, eso, con igualdade e con pouco risco no inicio do ataque. Movendo atrás Félix, xogou con Antonio na fase de grupos, aínda que non había moita marxe de erro. Se tiñas un erro, como aconteceu con Belgrado, que concedeu un empate, podías remendalo. Aquí non hai posibilidade de erro, isto é unha finalísima. Agora houve falta cometida sobre o capitán, sobre Saric. Si ao mellor Antonio dá balón, pero sabemos todos que está moi penalizado, e a estos niveles donde xa hai árbitros de categoría internacional e tamén seguidos, oye, están sendo analizados, pues bueno, penalizado Antonio por esa falta por atrás. Bueno, e bueno, primeira opción donde Serbia vai a ter, perdón, Belgrado vai a ter un balón parado. Bueno, estamos vendo un equipo dinámico que é perigoso se non está ben asustado defensivamente, e bueno, hai que estar moi atentos ás vigilancias. Este que vai a sacar a falta é Marko Gavrilovic, xogador de 22 anos. El marcou os 2 goles a Lisboa no partido que definiu o pase de Serbia cara a esta finalísima. Aí temos o envío directo sobre a portería de Gavrilovic. Moi alto ese remate, o primeiro remate que contabilizamos do encontro neste minuto 6 da primeira metade. Si, optou polo golpeo directo, pero bueno, moi lonxano e con pouca precisión. Aí tes a opción defensiva de Serbia, donde se posiciona, intentan orientar para roubar hacia un lado, pero é avanzada a presión dentro do que cabe, e bueno, evitando que Galicia pois progrese. Ves, a seguinte acción ofensiva pois suele ser de desplazamento desde balón, desde atrás, hacia puntas de momento por parte dos equipos. Non puido recibir Magisano, tocaba Jesús Varela, a bola en profundidade, cara a carreira de Kolarevic, perdeuse pola liña de banda, pero vai dar a posibilidade a Belgrado de presionar moi arriba. Está a ser un partido, bueno, pesos pesados. A diferencia en relación con Baviera é que eles sí inician ataques, pero o seguinte pase é vertical, non elaboran tanto, co cual o partido está xogando moito máis de momento en campo de Galicia, e tamén se evitan que Galicia pode roubar e facer contraataque. Entón, bueno, eu penso que é un equipo que sabe o oficio, que ten inteligencia en este sentido táctico, e bueno, Galicia de momento controlando tamén, e o partido pois igualadísimo. Esa falta cometida sobre Johnny Magisano. Comezou o campeonato como titular Adrián Otero, que fora o titular na anterior fase, pero co seu bo facer Magisano gañouse esa titularidade nos partidos decisivos. Aí teñen o roubo no centro do campo de Antón Copa. Alex Rey facendo a xogada individual. Alex Rey quería forzar o córner. Alex Rey mantén a posesión. Alex Rey que se vai de outro xogador. Entra na área Alex, o remate de Alex. Aí temos a primeira xogada da selección galega protagonizada polo interior do rápido de Bouzas, Alex Rey. Sí, houve un erro de Bukic que fixou unha carga sobre Alex Rey nese duelo individual. Alex Rey sale vencedor, e a partir de aí liberouse do marcador e enfrentou unha zona moi perigosa. Bueno, primeira acción realmente importante, é dicir, donde Alex Rey, penso que un dos xogadores máis importantes, mentres que o físico lle aguanta a nivel ofensivo en Galicia, pois xa dou mostra da súa calidade. Decisiva a chega de Alex Rey con ese gol marcado diante de Alemanha, diante de Baviera, que meteu a Galicia ni máis ni menos que na final. E decimos que ademais mezcla moi ben con Cotilla, cuidado. Xogaba Gavrilovic, foi o Chan, conseguiu superar a Cotilla, vai a combinación facía aí Gavrilovic, esa parede que metía con Vukovic,
Pedía falta o xogador serbio, non o entendeu así o árbitro. Son moi dinámicos, son xogadores que, mira, alternan pase horizontal con vertical e, bueno, eu penso que estamos vendo un partido digno de fútbol non profesional, bueno, como corresponde a unha final europea. O toque de Alex Rey, xogou para Copa, a apertura de Copa cara a Iñaki, recibiu Iñaki, encara Iñaki en curto con Fabio. Jesús Varela, de novo para Iñaki, pegadiña banda Iñaki, o xogador do Arousa. Iñaki vai meter o pase para Félix, é fenomenal, o control de Félix, pode vir o primeiro gol, gol! Gol, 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 gol de Félix! Marca a selección galega no minuto 9 da primeira metade. Que gran xogada de Iñaki, o pase en profundidade, o desmarque de ruptura de Félix Rial e o dianteiro do Choco caneou o porteiro con ese control co peito e acaba de facer o primeiro tanto para Galicia. Selección galega 1, selección de Belgrado 0. Eu penso que hai que alabar a xugada ofensiva que fixo en este caso Iñaki, bueno, o pase magistral, é dicir, ao xogar o Petrocado esta é a solución que teñen eses futbolistas, o pase que mente por detrás dos centrais é prácticamente imposible de facer e de ejecutar porque hai moi poquinho espacio, de feito o porteiro por pouquillo non chega a esa cobertura a última línea, o desmarque de ruptura de Félix Rial é dificilísimo de facer e de ejecutar, e despois a acción posterior de Félix, que decíamos que hoxe tiña que ser un xogador importante. Bueno, pois aí está a xugada magnífica, o partido estaba sendo igualado e isto é o que decíamos dunha final, o que se va por diante empeza a ter moitas opcións de poder gañala, pero insisto, a ejecución de dous futbolistas en contraataque frente a unha defensa organizada, pois magnífica e para ver mil e unha vez. Un gran veterano, 33 anos, Félix Rial, 9 temporadas no Choco, un clásico da terceira galega que acaba de facer o que mellor sabe, esas aparicións por sorpresa e ese gol que tivo ao longo de toda a súa trayectoria. Vaise para arriba Cotilla, quería marchar Cotilla, foi curtado o avance de Cotilla. Sacará de banda a selección galega. Sí, porque decía Steve Félix Rial como teña unha opción en área contraria, esa vai dentro. Esa calidad para definir, pois evidentemente nunca se perde e a xugada foi espectacular, pero o pase determinante de Iñaki. O centro de Félix, a bola para Iñaki, o remate de cabeza de Iñaki, directamente ás mans de Bojovic. Que minutos está a facer a selección galega nestes primeiros 10 da primeira metade e outra aparición sensacional de Iñaki. Aí está, tenta sair Belgrado con ese xogo en longo, curtou, que momento tamén están a pasar os centrais, tanto Iago Martínez, Caraván, Martín Sánchez, como tamén Antonio, os 4 centrais de Galicia demostrando un nivel altísimo. Sí, é dicir, magnífico, sobre todo, da igual que en xoga, el línea de 4 é espectacular, bueno, e a partir de aí decíamos que Iván Cancela pois acertou nesa elección de futbolistas máis os dous medios centros e, bueno, eu penso que a idea ten clara, non dubida en levar a cabo o que ten pensado e eu penso que aí está a clave do éxito. O equipo, insisto, que é basicamente máis de replay e contraataque e, bueno, vímoslo no gol e Galicia, pois, ahora mismo, insisto, con marcador a favor vais a encontrar todavía moito máis cómoda. Tocaba ben a selección galega no centro do campo, recuperou Serbia, quería sair Vukovic, foi curtado en falta, esa falta cometida por Copa. Estamos no minuto 11 da primeira metade, o resultado non pode ser mellor, dende o 9 marcou Félix Rial, Galicia 1, Serbia, bueno, Galicia 1, Belgrado 0. Belgrado é o representante de Serbia e o equipo da rexión de Belgrado. Vamos a ver ahora que fai Serbia, eu penso que de momento fai o mesmo que estaba un pouco a facer, o que pasa que Galicia vai se replegar todavía un pouquiño máis e a posibilidad de roubar e contragolpear como ahora vai se manifestar cada vez máis de maneira continuada. Aí temos a Fabio, marchou de un, non puido facelo do segundo, pedía falta Fabio, recuperou Gavrilovic, apoiouse atrás no central en Raskovic, este que recibe o lateral dereito, Bukic. Esa bola interior de Bukic vai a controlar Copa. O pase interior de Copa con Fabio, este con Félix. Tamén o gol fai que medre a confianza de todos os xogadores da selección galega e que, sen dúbida, se liberen pois os nervios que podía haber antes do partido. Oye, esa saída con velocidade de Marinkovic, a anticipación de Antonio. O gol fai que, se estás canso, pois continúes, se tienes alguna dúbida, pois que estés moito mellor. E, bueno,
vai a pasar un momento onde evidentemente Serbia vai a subir un pouco máis de risco e, bueno, métete xa cunha ventaxa na final que sempre é importante a hora de manexar un partido destas características, non? Entón, bueno, eso era o que decíamos, poñerte por diante no marcador é moi importante, inda que evidentemente queda moito tempo. Aí sacaba o lateral esquerdo Marinkovic, fíxense neste xogador porque é un xogador que milita no OFK de Belgrado, que é un equipo histórico dentro da cidade de Belgrado, que só ten 19 anos e que a vindeira temporada vai a xogar na segunda categoría do fútbol serbio, porque o OFK ascendeu. Olle esa bola na frontal, quería probar o disparo Kolarevic, chega o rexeitamento e acabou Marinkovic rematando moi desviado. Sí, Marinkovic 19, o que é a banda esquerda? O número 3, Marinkovic, e o número 11, Kolarevic, os dous de 19 anos, bueno, pois xogadores evidentemente a seguir e así o están a demostrar no día de hoxe, donde penso que Belgrado por aí, por esa parte esquerda, pois está traballando ben, pero bueno, dentro dese bo nivel general que eu insisto, Gustavo, estamos vendo un partido dinámico, con a instalación perfecta, con a temperatura idónea e, bueno, penso que para ver unha final estamos nun momento espectacular de como se encontra o partido. Saiu Antonio, xogou con Jesús Varela, vai autopase, acaba de facer Jesús Varela, progresa o lateral do Alondras, apoia sin Iñaki, o caneo tamén magnífico de Iñaki, xogou atrás para Antonio, vai iniciar Antonio do Atlético Arteixo, este con Fabio, seu compañeiro de equipo. Antonio, apertura para a banda esquerda para que reciba Cotilla, unha vez máis titular neste carreiro esquerdo, o xogador que leva todos os minutos, Sergio Cotilla. Eu creo que Liga, Selección Galega, bueno, poñan o que lle poñan diante a Cotilla. Sí, eu penso que ademais a elección dos dos laterais, tanto como Cotilla como Jesús Varela, que son laterais que progresan moito en ataque, e a elección dos dos que xogan por diante, Petro Cado, para que se movan para dentro e eles vayan por fora, unha vez máis a mostra de que a selección está totalmente equilibrada e conforme avanza o partido todavía se manifesta máis as subidas de Cotilla e de Varela. Entón, bueno, Galicia está moi ben feita, moi ben pensada, e así o está facendo todo a nivel no campeonato. O saque de banda, prolongación de Gabrilovic, aí tocou Cotilla de novo para Gabrilovic, xogador perigosísimo. Este Vukovic, dorsal número 10, quería marchar Vukovic de Fabio, dio árbitro que non houbo nada, conseguiu recuperar Fabio, xogou para Magisano, a falta, espectacular, ese golpe que acaba de levar Magisano, protagonizado polo número 8, Pavlovic. Que podía ser un cartón, Cartón perfecto, pasa que o árbitro sí, estaba a un metro. Está permitindo moito, sí. Antonio tamén aquela, bueno, ollo tamén este número 2, Bujovic, o que xoga por diante dos medios centros, Nemanja Bujovic, porque é o xogador hai un pouco en referencia entre líneas, bueno, pero Galicia está ben con Fabio e con Copa e medio centros controlando ben. Vamos a ver Iñaki, que consegue marchar de un, Iñaki, o pase para Magisano, Félix, non consegue facer o remate, Félix, tentou no Iñaki, a bola rexeitada na defensa de Belgrado, non concede o córner Marinkovic, si o fai co saque de banda. Boas aparicións de Iñaki, é dicir, o pase do gol, as intervencións de fora cara dentro, perde un pouco de eficacia na finalización, é un dos grandes sacrificados, porque Narosa xoga máis por dentro e demostrou ao final da temporada gol, pero de momento o traballo magnífico frente a un gran lateral esquerdo e frente a unha boa banda esquerda. Vai sacar de banda Jesús Varela. Está a pedir Copa. É o xogador que vai buscar a prolongación. Aí tocou Copa, toda a vantaxe pro porteiro para Bujovic. Chapou o porteiro de Belgrado, que vai a facer o saque. Xa gastamos o primeiro cuarto de hora de partido e o resultado non pode ser mellor para os intereses da selección galega, que gaña por 1-0, tanto marcado por Félix Rial. Aí estorbaronse tanto Saric como Vukovic. Xoga Iñaki, conecta con Magisano, Magisano devolve para Iñaki. Non puido seguir Iñaki a acción porque anticipou o dorsal número 7, Toskovic. Este que vai é Jesús Varela, fai o caneo, mete o centro. A bola vai chegar pasada a Alex Rey, o control de Alex, vamos a ver na área, Alex estaba a pedir a parede pro outro lado a Félix, a idea era magnífica. No, incluso podía facer control e definir o propio Félix en esta acción, o que pasa é que foi demasiado solidario, a acción foi moi rápida, pero no, Galicia está ben. Vamos a ver Félix, recibe Félix, xoga Félix na frontal para Iñaki, están os dous xogadores, bueno, creo que están en xeral, todos os xogadores da selección galega de 12 neste inicio de partido, porque estamos vendo, eu creo que como nunca no campeonato, a Iñaki, a Félix e a Alex Rey. Si, hai ritmo, permiten eles tamén ese xogo por líneas en interior, non son tampouco demasiado estreitos no marcaje e Galicia está aproveitando esa acción como ahora. Aí vai o ataque Cotilla, Cotilla busca un apoio, atopa en Iñaki, metió centro Iñaki, foi derrubado Iñaki, o árbitro vai a subiar falta, vai a sacar o primeiro cartón amarelo do partido pro número 2, Dejan Bukic. Que
non sabíamos se iba a ser titular el ou o número 14 Filipovic, e estamos a demostrar que quizá a parte máis floxa que ten este equipo aí en parte dereita, na línea de 4, lateral dereito, Bukic, non? É dicir, tuvo xa antes un problema con Alex Rey a nivel de mal defensor e, bueno, ahora tamén aquí con un balón xa vencido, pois comete este erro e cuidado co xogador de Galicia que parece que ten problemas. Galicia está sendo dominadora, quere marcar incluso outro gol porque se siente fuerte, bueno, e hai que aproveitar os momentos de cada partido porque despois non voltan a ser os mesmos, non? Hai outro equipo histórico nesta categoría que é o Zemun de Belgrado e a ese equipo pertence Dejan Bukic. O Zemun, o FK de Belgrado, equipos que agora mesmo están nesa terceira categoría do fútbol serbio. E aí temos o adestrador serbio que lle manda a 3 xogadores. Facelo que cemento. Dende logo non lle gustou 4 xogadores, non lle gustou este inicio de partido do seu equipo. Vai unha falta perigosísima prol da selección galega. Moitos xogadores incorporados ao remate para un disparo que pode ir moi pechado. Será Alex Rey. Imos ver cal é a determinación que toma. O centro sobre a área, moi forte, moi pasado. Estaba buscando a posición na que se atopaba Antón Copa. A bola que se perdeu pola liña de fondo. Sí, cando optas por un golpeo tan directo, pois evidentemente pois arrisques un máximo, non? Pode ir por dentro ou por fora. Se colle portería, todo se complica e se non, pois pasou o que pasou. Pero bueno, insisto, grandes minutos. Galicia a nivel defensivo está perfecto, hai que seguir igual. Cuidado. E está con ese momento que te decías de certos xogadores como Félix, como Iñaki, como El Rey, como Cotilla subindo, que se encontran liberados e, bueno, vense con ese momento, non? Pero, bueno, non hai que perder a perspectiva de que estás 1-0 de momento, hai que estar ben defensivamente, hai que ser organizado para o partido terlo máis ou menos controlado. O saque de banda que vai a facer Bukic, apoiándose no número 10 en Bukovic. De novo Bukic, o centro de Bukic, quedou na frontal. Recolleu no lateral esquerdo Marinkovic. Xogou co central con Raskovic. Este cara a banda dereita, tocou Bukic, aí se pelexaba Alex Rey, acaba levando Gavrilovic, vai a habilidade de Gavrilovic entre dous xogadores da selección galega, non puido marchar de Cotilla, ao final será saque de portería. Correcto. Pero Gavrilovic deixa boas sensacións. Sí, é hábil e ademais é encarador, é dicir, é capaz de ir sempre contra os defensores en este caso e ten a Cotilla enfrente que non é que é un gran defensor tamén. Bueno, eles tamén teñen ese talento individual, encontraronse con ese gol encaixado e lógicamente mentalmente baixaron o seu rendimento, pero bueno, pues estamos vendo detalles individuais, detalles colectivos, pues de gran importancia e de gran interés. Sacará de portería Ramón, porteiro da Unión Deportiva Ourense, sensacional a súa temporada cun equipo que se meteu, era recén ascendido, meteuse na fase de ascenso, precisamente aquí na Lomba, quedou eliminado no partido diante do Arousa. O que conduce, xogador co dorsal número 8, Pavlovic. Envío arriba para Saric, curtou Iago Martínez. Vaya campeonato está a facer Iago Martínez. Sí. O central do Rápido. Sí, eu penso que é eficiente, eficaz, é dicir, bo defensor, é dicir, non utiliza as faltas para defender, sino que utiliza a inteligencia e con balón pois ten precisión e ten capacidade para xogar tamén. Un xogador do ano 97, 26 anos, como freou, por exemplo, a Julian Cani, o dianteiro da selección de Baviera. Aí conseguiu cortar o propio Iago Martínez, mete para Magisano, recibiu un empurrón Magisano, conseguiu controlar e despois o recado para Magisano, cartón amarelo segundo do partido. Aí perdeu os papéis Kristovic, que foi a derrubar a Magisano. Dous con cartón amarelo, o lateral dereito e o central parte dereita, cando abandonan esos xogadores e recorren tantos metros en busca dun futbolista, pois no fútbol suele pasar isto, non? Que se note demasiado a falta que cometes e as consecuencias son sempre as mesmas a nivel disciplinario. Pois xa temos dous xogadores de Belgrado amonestados, número 2 Bukic e o que acaba de ver agora, número 15, Kristovic. Selko Kristovic. A falta que sacará Sergio Cotilla. 22 minutos, primeira metade. Mete balón arriba Cotilla para o desmarque de Magisano. Un incordio para todas as defensas. Aí Magisano non puido controlar ese coiro que se lle foi moi arriba. Sí, é un futbolista, un punta distinto, un punta que... As opcións son Adri Otero ou Magisano. Adri Otero foi o que xogou a anterior fase, Magisano é o que está xogando máis como titular esta segunda fase. Sí, eu penso que partindo de que só vai a utilizar un punta, salvo que, non sei, se foras perdendo e variase o que é o aspecto táctico, penso que vai ben este tipo de situación, porque Adri Otero con cansancio do contrario ao espacio e se vas gañando, vímoslo outro día que é máis importante que salindo moitas veces de inicio. E Johnny Magisano, pois traballa, genera
moitas cousas ahora en 60-70 minutos e, bueno, pois de momento penso que a decisión é perfecta. Foise con moita calidade Cotilla, xogou para a Copa, deixou ya no pé a Jesús Varela. Jesús Varela xogando con Iñaki. Iñaki en curto con Fabio. De novo Jesús Varela, tocou Copa, xogando ben a selección galega, tamén gustándose na combinación. Cara atrás Fabio co seu porteiro. É Ramón o que se apoia en Iago Martínez. Aí viña a recibir Félix, vaise para arriba Cotilla. Xogando na banda esquerda Alex Rey. Ten en curto a posibilidade de xogar con Cotilla. Outra vez Alex, Cotilla, Alex atrás. Nunha posesión moi longa da selección galega. Iago Martínez. Non consegue recuperar o equipo de Belgrado. Ao ataque Iago, Cotilla facendo autopase, Cotilla tentaba gañarlle a xogada a Bukic, protexeu Bukic, conseguiu roubar, pero vai ter moitos problemas a hora de sacar despois dunha posesión de minuto e 20 segundos da selección galega. E iso di moito, porque ademais Serbia intenta apretar e roubar, o que pasa é que eu penso que hai automatismo xa, hai situacións collidas de que ao final xogas tantos partidos e estás tanto tempo xunto que xa te empezas a comportar incluso como un colectivo. Como un equipo. Decir, non como unha selección. A parte esquerda está perfecta, é dicir, partindo dun central zurdo, con Cotilla, con Alex Rey que se move cara adentro, a partir desos tres futbolistas generan cada vez que atacan sempre unha superioridade. Bueno, esos son automatismos que generas porque conoces aos compañeros e todo sale ben. Outra vez a recuperación, quen senón Iago Martínez, aí falta, parecía que había falta sobre Fabio, recuperou Belgrado, tamén roubou, pero agora sí asubiu a falta o colexiado, cometida por Iago Martínez. Mira que falta máis inteligente, porque podía haber sido unha falta favorable a Galicia, pero Iago abandonou a súa posición, fai unha falta que non é cartón e evita contraataque. Actuando pola banda esquerda, Marinkovic. Atrás estaba a pedir Pavlovic, é o que recibe. Avanza Pavlovic, perseguido por Magisano. Pavlovic, que poderío de Pavlovic. O remate rexeitado en curto por Ramón. Tocou de cabeza Iago Martínez. Pero aí vimos a Pavlovic con ese poderío na conducción e tamén no remate. A verdade é que Fermoso, un futbolista de 1,90 e tela repetición, mira como arranca, rebasa futbolistas, non estaban ben posicionados, ou, bueno, non tan ben, en este caso Fabio e Copa, e a partir de aí un tirón fermoso e que, bueno, que Ramón estuvo acertado. Bueno, primeiro aviso realmente, non, de Belgrado. Vamos a ver agora Félix, daba esa volta Félix, non puido xogar con ningún compañeiro, insiste Belgrado con Bukic, gañando liña de fondo, pase atrás de Bukic, volve a cortar Iago Martínez. O pase de Iago Martínez para Fabio, que calidade do xogador do Atlético Arteixo. O cense, Fabio González, apoiouse en Iñaki. Iñaki non puido sair da presión, había dous xogadores de Belgrado en Ribadel e a falta non, o saque de banda vai a ser favorable ao equipo serbio. Bueno, estamos vendo de maneira continuada, aparte de accións colectivas, accións de certos futbolistas que, bueno, que lógicamente, pois, son dignas de mención. Eu penso que estamos vendo unha final de ritmo, de boa intensidade, e, bueno, penso que hai xogadores, pois, moi interesantes, e que o nivel é moi importante. Nivel de fútbol profesional en fútbol afeccionado. Sí, evidentemente, non sei se, pero, bueno, pero nivel de xogadores moi importantes, non? E que, bueno, cando o campo está como está a lomba e xogas así, pois, o partido, pois, pódese ver e pódese ver un partido deste ritmo. O pase que metía Raskovic, non chegou o lateral Marinkovic, sacará de portería Ramón. Dende o minuto 9 está gañando a selección galega con ese tanto anotado por Félix Rial. De momento pasando a historia, bueno, pasarían a historia todos e cada un dos xogadores que entraron na lista de convocados e todos os que conseguiron, mirando cara atrás, primeiro o pase no sector en España e despois tamén o pase na primeira eliminatoria, na primeira fase de grupos europea. É que este non é unha Copa das Rexións calquera, Javier, senón non se xogou o de 2021 polo tema da COVID e é a Copa das Rexións que vai durar 4 anos. De feito, algún xogador posiblemente que empezou sendo aficionado... Bueno, dos que gañaron o sector en España son prácticamente todos profesionais. Correcto, entonces, bueno, pois as circunstancias cambian, porque unha vez que xa tes licencia P, pois xa non podes participar en esta competición, creo que é así, non? Gabri Palmás, Carlitos López, de que a... Os do Compos, que estuveron por aí. A Brais Abelenda, a Samu, a selección, aquela que gañou o sector en España era, vamos, terrorífica, un nivel altísimo. Uzal estaba nesa selección, xogadores importantísimos os que tiña Galicia, como son importantes os que ten agora. Jesús Varela, un dos sobrevivintes dende aqueles primeiros partidos. Aí temos a Bukovic,
Xogando para Gabrilovic, unha e outra vez están buscando este dorsal número 17, pero atopouse cun oso duro de roer como é Cotilla. Que ben, Gabrilovic, o toque con Copa, falta cometida por Copa, pero que habilidade. Sí, porque a acción que fai sobre Cotilla con giro aí e despois a posterior, a entrada de Fabio tamén penso que é dura e que pode ser cartón e vai ser cartón, me dá a impresión. Está o chamando o árbitro. Copa, non? Sí, non sei, bueno, pois eu creo que vai quedar nunha advertencia. Pero bueno, o número 17, sí, evidentemente. Eu penso que xogador moi incisivo e que ademais vai sempre frente ao defensor. Esos defensores moléstalle moitísimo porque nunca estás tranquilo, non? Entón, bueno, pues, por aí pasan tamén moitas opcións de Belgrado. Xogador que de momento é sub-23. Dicímolo por se hai algún ollador que constanos que hai xente mirando este tipo de partidos. Algún ollador que se interesa no dorsal número 17. Siempre hai. Aí teñen a Magisano. Deixou para Fabio. Fabio con Cotilla. Cotilla en fronte ten a Gabrilovic. O pase de Cotilla ás costas da defensa. Ollo que podía chegar Félix. Que pase de Cotilla. Esa conexión Cotilla-Félix. O mérito, aí temos a Cotilla. O mérito na calidade do pase. Mira, que o balón se rebasaba o número 15 central dereito a Kristovic e a propia reacción en un momento moi difícil de Kristovic evitou que Félix Real finalizase xa unha situación de prácticamente de gol. Bueno, o pase magnífico, casi como gol, pero de maneira distinta, con desde o lateral o pase máis complicado e Félix Real indo a ese espacio que está sentenciando e facendo moito dano. O córner que vai a botar Fabio González. Marca xogada Fabio. 4 xogadores da selección galega, 5 na área. Ven a recibir en curto Félix. Prefire facer o saque cara Iago Martínez. Aí chegaba con moita forza Iago, non puido conectar o remate. Recupera Gabrilovic para Belgrado. Xogou con Vukovic. A presión de Copa. Copa que viña de ser advertido polo árbitro. Eu xa mirei de seguido o árbitro a ver se tomaba decisión en forma de cartón. Afortunadamente para a selección galega non houbo cartón. Sí, abandonou a zona tamén moi antes, saltou líneas. Aí arriscou, arriscou Copa. Galicia, bueno, está por diante, un esforzo tremendo para manter este ritmo. Vamos a ver como gestiona tamén despois as situacións, pero o marcador no aspecto emocional e incluso de todo, pois é favorecedor. Vemos que incluso a nivel defensivo xa hai incluso con repliegue prácticamente dos propios interiores como Alex Rey, que se xunta casi en línea de 5. E, bueno, non sufrindo tampouco situacións grandes de peligro, só aquel golpeo desde fora da área e, polo tanto, de momento, pois, o partido está ben encarrilado, está ben controlado. O toque de calcaño de Iñaki, que ven na presión, vai a sprinte que se está marcando Iñaki. A bola arriba de Bojovic, o porteiro. Cara a posición de Marinkovic, que quedara xogando na ofensiva. Acabou nas mans de portería a portería prácticamente. Bojovic, Ramón. Sacou Ramón con Iago Martínez. Conducción elegante de Iago. Apoio en Cotilla. Divide futbolista e xa xoga hacia fora e a partir de aí aparecen as accións. Cotilla, Alex Rey, de novo chega Cotilla, con posibilidade de meter o centro. Vamos a ver o envío de Cotilla. A bola na frontal, controlada por Fabio. Non conseguiu facer o remate Fabio. Aí hai indecisión na defensa de Belgrado e acabou nas mans de Alexander Bojovic. Espectacular unha vez máis a xogada ofensiva. Eu penso que Serbia está mal aí na elección de como ten que defender unha división dun central que sale en conducción. É dicir, tes que deixar que el conduzca e te defender sempre ao de fora. Ao final saltan a defender ao central e o central detecta o lateral izquierdo da Cotilla sempre liberado e a partir de aí Cotilla, que evidentemente cando tes unha edad tes unha cousa moi boa, que conoces o oficio. Entón está sentenciando cada vez máis entre el e Alex Rey. A mágoa que só teñamos un gol porque xa houbo máis situacións de perigo. Este Fabio facendo o troco de dirección, xogando en curto con Iago Martínez. Este para Antonio. O silledense Antonio. Jesús Varela non ten ningunha presa. Agora Galicia, xa estamos por riba da media hora. Entramos no minuto 32 do primeiro tempo. Que ven Copa con Iñaki. Este para Félix. Vamos a ver se hai algún movimento por diante de Félix. Xa ven Cotilla pola banda esquerda. Quería xogar Félix con Alex Rey. Quedou atrás ese pase de Félix. Viña na recuperación Copa, sensacional. O traballo no centro do campo de Copa. Vamos a ver a Alex Rey, que calidade Alex Rey. Saiu do caneo con esa cola de vaca e despois fixo remate. Estaba buscando o gol para a posteridade. Sí, bueno, quizá o mellor non... Bueno, chegou o defensor tamén en axuda ao medio centro de Belgrado. Cotilla tamén xa estaba moi lonxe da xogada para doblarlle por fora. Bueno, ao final eu penso que era a opción que lle quedaba, pero bueno, Galicia está encontrando, sobre todo os tres de diante de medio centros e os que xogan por detrás de Ioni Magisano, máis a axuda sempre de Cotilla, que incorpora sempre. Son
4 futbolistas que ahora mesmo pois están facendo moito dano a unha Serbia que, bueno, que pouco a pouco defensivamente vai se estirando moito máis, que non está ben organizada e Galicia aí detecta pois os espacios interiores moi ben. Tocou de cabeza Cotilla. Está a xogar Bukic, pero volve a recuperar Cotilla. Que partidazo de Sergio Cotilla. Vamos a ver o lateral esquerdo do Arousa. Ten por diante o movimento de Alex Rey. Cara el vai a bola. Ollo Alex, a ver se pode gañar a partida. Bukic, Alex con Bukic. Falta cometida por Alex Rey. Pero outra vez, por onde funciona o ataque de Galicia? Banda esquerda, sí. Banda esquerda. Eu penso que están detectando que é o momento de sentenciar. É dicir, que están encontrando Un esos segundo espacios, gol. esas vías, e están insistindo. É dicir, e é verdad. Bueno, é dicir, prácticamente na elaboración Galicia dá 3-4 pases en inicio e a partir de aí, pois de cada xogada que avanza o lateral esquerdo neste caso, pois consigue avanzar e finalizar con compañeros que progresan, non? Bueno, aí Serbia ten un problema defensivo, non o fai ben e aquí hai xogadores que cando non o fai ben defensivamente, pois fanche dano. Gabrilovic apoiouse en Toskovic, mete arriba Iago Martínez. Viña de fora de xogo Félix, por iso non fixo intención de ir a pola bola. Sacou coa cabeza Kristovic. Xogou con Raskovic. Este Marinkovic. Apoiándose na banda no número 11 en Kolarevic, que comezou moi ben o partido, agora está un pouco máis escurecido, pero xa vemos nesa conducción, neses 2-3 caneos, como se foi, que calidade ten. O lateral esquerdo e o que xoga por diante, pois o 11, pois son bons futbolistas, non? O que pasa é que está Jesús Varela, que igual que pasou con Baviera, pois o máis peligroso está sempre por esa zona e defensivamente está traballando ben, pero, bueno, eu penso que a pesar de eso, pois son bons futbolistas. Ten un equipo un punto máis de veteranía, que se cadra para este tipo de encontros. Esa veteranía que teñen os xogadores da selección galega é importante. Xogadores como Jesús Varela, como Antonio, como Cotilla, como Félix, como propio Magisano, Alex Rey, xa tornos 30, 32 anos. De feito é moi complicado que te encontres os dous laterais de Galicia que xogaron en segunda B, na antiga segunda B, que non hayan tido ningún contrato profesional. Que nunca foran profesionais, Cotilla, porque antes había a posibilidad de poder xogar nesas categorías sin ser profesional. Hoxe prácticamente o segunda Jesús Varela, Celta B, Compostela, Coruxo. A gran suerte que ten Galicia que te encontras con estes dous xogadores que xa levan xogando en terceira ahora xa varios anos, non? E xa máis complicado ser P, pois que te encontres con este regalo, porque a partir de aí pois xa prácticamente faz unha defensa e con centrales como os que ten Galicia pois compiten perfectamente. Centrales que non necesitan atacar, que non necesitan golpear longo, sino que necesitan defender ben, como fan agora, con boas vigilancias, ser agresivos, porque os laterais de Galicia xa se encargan do resto. Sacou Antonio, Gabrilovic non puido marchar de Cotilla. Centrais, Iago Martínez, canteira de Pontevedra e Celta, pois primeirísimo nivel. Antonio, que nos diga aquí Javier Oreiro que o tivo no Lalín, que é un xogadorazo. Tes que entrenalo para saber, son deses xogadores que cando se entrenas diste, este é un defensor, non? E bueno, igual que Caraván e igual que Martín Sánchez, que tamén está, non? Son xogadores que hai que entrenarlos para saber como son. Vamos ao ataque, Jesús Varela, apóiase Jesús Varela en Iñaki, a ver o dinamismo de Iñaki. Ten en curto a Jesús Varela, outra vez insiste con Iñaki. Encara a Iñaki, que é moito máis habilidoso que ese dorsal número 6. Mete o centro Iñaki. Non puido facer o remate Magisano. Conseguiu chapar arriba Alexander Bojovic. Está a xogar moi ben, está a interpretar moi ben o partido a selección galega. Está a gañar por 1-0, tanto marcado por Félix Rial. E volve a recuperar Galicia. E Copa. Magisano. Por aí ven Cotilla xa como un foguete. Alex Rey ameazaba con poñelo pase en profundidade. Está exixindo moito Cotilla, tamén o número 17, que é moi habilidoso en ataque, pero é que está a facer sufrir moito en defensa Cotilla. Porque tes que replegar en axuda do teu lateral dereito, ou, se non o corrige o central próximo ao 2, ou en este caso a Bukic, pois... E os dous amonestados. Efectivamente, entonces, cando tes... porque teñen balón e por eso progresan, entonces, bueno, esa é a gran... ventaxa que ten ter laterales ofensivos que, aparte de atacar ben, pois o contrario castigan o continuamente con un repliegue sempre a moitos metros. Estaba esperando para dar a asistencia do partido, a que se asentara xa a xente, pero eu creo que estamos por riba dos 3.000 espectadores, Javier? As dúas tribunas cheas, tribuna de preferencia. Xente nos fondos. O fondo que está aí detrás, que vai ter Galicia, é o que menos xente ten, pero prácticamente o campo da Loma, pois, ateigao. Vai ser falta favorable a Galicia, un pouco afastada demais, probará directo Alex Rey, no, vai a poñer o centro sobre a área, cara a Copa, o despexe de Bukic, completou a acción defensiva Gabrilovic, deixou pasar Alex Rey, o salto de Jesús Varela nesa vixianza defensiva, puxo ya no pé Alex Rey,
Aí temos a Alex por dentro con Iñaki. Iñaki de costas, non puido sacar a xogada, non puido culminar a xogada Iñaki, que despois cometeu falta. Moi pouco do número 9 de Belgrado, Milo Šarić, é dicir, pouca aportación, é dicir, eu penso que aí Antonio e Iñaki están perfectos sobre ele, é un punta, pues bueno, de pouca estatura e dos máis veteranos que ten este equipo. 31 o único que pasa dos 30 anos. E a partir de aí, eles encontranse moi cómodos, os dos centrales de Galicia, e son capaces de ir hacia fora a facer coberturas e incluso saltar a ese punta e ir en axuda de Fabio e de Copa, non? Se tuveras un punta como Baviera, pois ese que eche moito máis. Entón, bueno, aí Belgrado, pois de momento, pois ten problemas, mira. Esa bola arriba, o perigo localizámoslo claramente, dorsais número 11 e 17. E as conducións do número 8, neste caso, o Pavlović, e as axudas por fora do lateral esquerdo Marinkovic. O número 10, Vukovic, empezou bastante ben, pero fuise diluindo e por aí está todo o perigo deste equipo. Vaya control acaba de facer Jonathan Magisano de alta escola. Sí. Xogou con Fabio, pase de Fabio non chegou ao seu destino, que era Iñaki. Consegue recuperar Pavlović para Belgrado. Pase de Pavlović, de un imán na súa perna Iago Martínez. Magisano, sempre perfecto en defensa. Magisano, pues bueno, non ten gol, evidentemente, ten pouco gol ou menos gol, que este ano tuvo problemas, fixo 4 goles, pero o que genera é moitísimo. Se os que están preto del, pois son xogadores como os que ten Galicia, non? A veces o gol non é tan importante, e que para ele seguramente sería, pero o seu traballo e a súa calidade técnica en certos controles e a creación de espacios ás costas da defensa, por fan moitísimo dano. De feito, é un xogador que comezou sendo xogador de banda e foi derivando a súa trayectoria cara ao centro. Ollo Alex Rey, ese toque na man, vai pitar penalti. Vai pitar penalti o árbitro por mans de Kristovic. Penalti para a selección galega. Estaba a protestar, están a protestar os xogadores de Belgrado. Ímolo ver outra vez, repetido. A man é clara, está dentro da área. E a partir de aí xa é unha cuestión de interpretación do árbitro, Javier. Efectivamente, bueno, que a nova norma pois, é penalti, está dentro da área, bueno, ten os brazos, gírase en posición e golpea e intercepta balón, e como é interpretación e é norma, pois supoño que será penalti, non? O encargado de executar o igual que aconteceu diante de Baviera, Alex Rey. El marcou o tanto que meteu a Galicia na final, el pode poñer o segundo gol a prol da selección galega. Alex Rey, ademais no mesmo sitio, punto de penalti, a ver se elixe o mesmo tipo de lanzamento. Sí, no momento importante para que Galicia sea capaz de marcar, pois teña isto moi ben encarrilado, non? 40 minutos do primeiro tempo. Xa está a gañar a selección galega por 1-0. Poñer un segundo gol antes do descanso sería, vamos, importantísimo. De feito, xa está chamando adestrador a un xogador para facer un troco antes do descanso. Dimitrije Filipovic vai entrar no partido. Antes, o lanzamento de Alex Rey. O xogador do Rápido de Bouzas. Actúa pola esquerda. Xogador dereito. Ai, ademais, houbo cartón vermello pro dorsal número 15, por dobre cartón para Kristovic. Estaba agardando o árbitro a que marchara. Agora sí, vai Alex Rey. Ha subido o árbitro. Vamos, Alex, gol! Gol, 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 gol! Marcou Alex Rey, agardou que o porteiro se fora o chan. Puxo o segundo para a selección galega. Cada vez máis preto de conseguir a primeira Copa das Rexións da súa historia. Galicia 2, Belgrado 0. Despois deste tanto de Alex Rey. Evidentemente, penso que Alex Rey sabía que había scouting na ejecución de penaltis. O porteiro tirouse para onde o tirara diante de Baviera. Como vai a golpear mirando hacia o porteiro, fai esa trayectoria de cambio de golpeo e o balón vai, evidentemente, para evitar esa estirada do porteiro. Bueno, espectacular o golpeo. Galicia 2-0, Galicia moito mellor. Expulsión do xogador de Belgrado. De feito, o xogador que entra, que era vai entrar o 14 polo 10, era o lateral dereito que xogaba en lugar de Vukic, vai a xogar de central. Claro, eu creo que Vukic vai se poñer de central e Filipovic lateral dereito. Bueno, efectivamente, sí. E con 10 Belgrado, pois bueno, eu penso que está todo, vamos, moi ben encargado e hai que seguir. A cousa está moi ben, hai que seguir, aínda queda moito, pero a situación é esta, minuto 42 da primeira metade. Gaña a selección galega por 2-0 con 10
dende a acción de penalti do segundo gol a selección de Belgrado, que acaba de facer un troco, ademais de, bueno, non lle quedou outra que facer un troco defensivo, actuar a partir de agora con dúas liñas de 4 e un xogador só na dianteira. De momento ten a 4, línea de 4 e 2 medios centros os que xogaban. E despois os 3 de arriba. Sí, é dicir, hai que ver hasta onde repliegan o 11 ou 17, pero en este caso, pues de momento, pues sería un 4-4-1 si os dos de banda repliegan tamén. Bueno, é un pouco o que tivo que quitar foi o xogador que actuaba como enganche entre o centro do campo e a dianteira por dentro. Non quitou a ningún dos dous das bandas. Vamos a ver que Galicia ainda ten minutos nesta primeira metade para facer aínda máis dano. Pero este 2-0 é un resultado moi importante. Vamos a ver Fabio. Pase de Fabio, estaba topando a Copa. E aí Fabio e Copa van a quedar moito máis liberados, porque un dos xogadores que tiñan que vixiar xa non está. Sí, e o punta o número 9 tampouco é un punta o Saric que sea moi de disputar e de pelexear. Bueno, penso que o gol, insistimos, o primeiro gol foi fundamental, é dicir, a partir de aí, pois Galicia leva moito tempo sendo mellor e hai que seguir facendo as cousas ben. Este é Filipovic, o pase interior para Saric, tocou Saric, a caída na área, di o árbitro que non hai nada. Inda que protesten, está protestando o banquiño de Belgrado, vemos a repetición e chega a acción defensiva, aquí tes, bueno, non sei se se ve aí. Esa xogada, sí. Gabrilovic, no, toca balón claramente. Antonio, moi ben, arriscando moito. Un defensor que ven do outro lado, un central, o que decíamos, e ten esa capacidade para detectar esa acción defensiva, Antonio, por eso é un gran defensor. Aí toca o ataque de Jesús Varela, pasou por riba da cabeza de Majisano, vai a chegar Alex Rey, non puido mantela no terreo de xogo, pero aplaudimos esa actitude da selección galega e están chamando o asistente e o cuarto árbitro, chamando o árbitro do partido. Entendemos que algunha advertencia haberá pro banco de Belgrado. Cartón amarelo para un dos... A verdade é que hai de todas do staff técnico. De todas as nacionalidades, porque o árbitro é sueco e o cuarto árbitro é noruego. Son nórdicos todos, pero os asistentes de Gales e de Macedonia. Efectivamente, non sei, pero aí protestaron esa acción porque creían que era penalti. Eu penso que non é penalti. Si se o ven na repetición... O 17 mío xogador. Sí, Gabrilovic. Sí, está ademais el só e ten esa capacidade para ir. Bueno, ben, un gran xogador. E o xogador, repetimos, que decidiu o pase de Belgrado a esta final marcando os 2 goles no último partido diante de Lisboa. Bueno, se chega a gañar ese partido o equipo de Lisboa, teríamos final ibérica. O que nos decíamos, bueno, Belgrado, pues insisto, son xogadores con orgullo, van a seguir competindo, é dicir, Galicia está 2-0, tampouco hai que chegar ao descanso con ventaxa, tranquilizarse no descanso e a partir de aí seguir con bo ritmo de balón e seguir facendo as cousas ben e evitar, sobre todo, Gustavo, brusquedades, situacións que poden levar aparellada pois certas accións de tensión, non? E para iso, mobilidade de balón, mobilidade de homes constante e evitar disputas ou situacións complicadas. Estaban advertindo o xogador expulsado a Kristovic, que tiña que deixar o banco, e teremos 2 minutos de engadido. Xa estamos por riba do minuto 45, haberá 2 de tempo adicional. Vamos a ver estas últimas xogadas de ataque da selección de Belgrado. Se resolve ben Galicia, porque chegar ao descanso con 2-0 de vantaxe, Javier, sería impresionante. Con un home máis tamén. Lembremos que Galicia se xogou tamén moitos minutos con un home máis frente a Irlanda. Aí saliu sempre, favorecida porque, evidentemente, porque atacas, porque faz situacións en este caso, que che beneficiaron e, bueno, pues outro día máis. Marinkovic pola banda esquerda, bo xogador, sí, pero atópase con Jesús Varela, que tamén é un gran defensor e que sabe o oficio. Sí, eu estou vendo o tema de certos futbolistas de boa edade interesantes, non? E bueno, pues tamén hai que saber detectar que a pesar de que perdas, pues no equipo contrario, pues pode haber sempre xogadores interesantes. E en Galicia, pues por eso é a favorita para ser campeona. 19 anos, ten ese lateral esquerdo. Sacou Jesús Varela. Xa esgotamos o primeiro minuto do engadido. Meteu a bola arriba a selección galega, non quere complicacións, non hai que arriscar o máis mínimo en defensa, hai que estar sólidos, chegar ao vestiario para ter ese momento de pausa, co ese 2-0. Valen os goles marcados por Félix Rial e por Alex Rey. Aí está xogando a selección de Belgrado. O pase cara ao número 11, Kolarevic. Kolarevic encara Antonio, Kolarevic tirou un cano, Kolarevic na área. Que paradón acaba de facer Ramón, pero que acción individual
fermosísima de Kolarevich. Os dous xogadores que decimos, o número 3 e o 11 e o 17, vaya pase do número 3 en este caso filtrando por riba de Jesús Varela, e a acción do número 11 de Kolarevich espectacular, porque estuvo moi ben Ramón unha vez máis, pero insistimos, dous xogadores de 19 anos moi interesantes e moi perigosos. Alex Rey, o pase para Iago Martínez, aquí ten que rematar a primeira metade, chegamos ao tempo de lecer, a situación é inmellorable para a selección galega que está a 45 minutos de gañar a primeira Copa das Rexións da súa historia. De momento, no tempo de descanso, 2-0, Javier Oreiro, e moi boa sensación. E sobre todo esta última acción, a gran parada de Ramón evitou, pois eso. Crees que esta é unha advertencia? Non, non é que sea unha advertencia, pero sí que foi importante que non houvese encaixado gol en Galicia, porque, bueno, porque daría un pouco de distinto, podía ser distinto incluso a segunda metade, pero é unha advertencia de que o equipo serbio está con 4 máis 2 medios centros e os 3 de arriba, se non estar vigilados, van a facer dano. Félix Rial, 1-0 minuto 9, Alex Rey, 2-0 minuto 41, ademais, Belgrado sufriu a expulsión do central Celko Kristovic, situación inmellorable para Galicia, pero isto hai que redondealo no segundo tempo. Tomamos unha pausa e agardamos pola segunda metade desta finalísima da Copa das Rexións da UEFA.
Xa temos os equipos de Galicia e de Belgrado no terreo de xogo para afrontar a segunda metade deste encontro que enfrenta as dúas seleccións na final da Copa das Rexións da UEFA. De momento está a gañar a selección galega por 2-0. Os goles marcados por Félix Rial e por Alex Rey de penalti. Ademais, a selección de Belgrado está con 10 pola expulsión do seu central Kristovic, unha selección de Belgrado que acaba de meter un troco, entrou co dorsal número 20, Dimitrije Gavrilovic, co cal teremos dous Gavrilovic no terreo de xogo. Saiu o xogador número 7, Toskovic, esa é a modificación que fai para esta segunda metade o equipo serbio, e veremos estes trocos lle dan outro aire o equipo de Belgrado ou se Galicia, Javier Oreiro, segue controlando o partido tal e como fixo nos primeiros 45 minutos. O normal é que seguise controlando porque ten un home máis, porque ten esa capacidade para facelo e porque ten talento ofensivo para facelo. E, bueno, o medio centro que entra, penso que é un cambio lógico porque o número 7, Toskovic, bastante xusto a nivel físico, con pouca axuda sobre o seu compañero Pavlovic, e vai a poñerse no doble medio centro Dimitri, vamos chamar Dimitri Gavrilovic, que é igual co número 11. Hai agora mesmo dous Gavrilovic. O número 17, perdón. Sí. Marco Gavrilovic. E, bueno, penso que van a xogar con ese línea de 4, dos mellor centros e os tres de arriba que son os homes a vigilar. Sobre todo as bandas, non? O número 11, Kolarevic, e Marco Gavrilovic, o 17. Pero, insisto, Galicia ten que insistir, ten que ter balón, se non é para chegar para conservalo, e pouco a pouco o partido pois ilo dominando e controlando. Sacou Milos Aris, tocou cara atrás, poñendo a bola en xogo Bukic. Envío arriba, procura de Kolarevic, o xogador perigosísimo, dorsal número 11, números 11, número 17. Outro Gavrilovic, os xogadores que nos deixaron mellores sensacións na primeira metade deste equipo de Belgrado. En Galicia, exactamente o mesmo 11 que principiou o partido. Ramón na portería, Jesús Varela, Antonio, Iago Martínez Cotilla na defensa, Fabio e Copa por diante, Iñaki, Félix e Alex Rey no enlace e arriba Magisano. Os goleadores precisamente desa liña de tres que actúan por detrás de Jonathan Magisano, Félix Rial e Alex Rey. Eu penso que Galicia pois xa ataca de outro xeito, máis tranquilo, máis pausado, con máis conservación de balón, é dicir, que eu penso que é o ritmo que lle interesa nesta segunda metade. Imos ver seguramente un partido distinto, provocado polo 2-0 e provocado porque Serbia ten inferioridade numérica, e a partir de aí, pois, facer da conservación do balón, pois eso, outro cartón, mira. Entrada dura abaixo, cartón amarelo a Raskovic. Lateral dereito, agora central amonestado. Central dereito, xa con dobre cartón expulsado, e agora o outro central por esta entrada de destempo de Raskovic, tamén con cartón amarelo. Sí, as accións que son por detrás penalízanse casi sempre, e aquí en este caso pois non tocou ni siquiera balón, sino que contactou co nocello do xogador de Galicia, e, bueno, pois o que decías ti, un expulsado e despois dous máis da defensa con cartón amarelo. E xa é a segunda entrada dura que recibe Iñaki, que tamén tivo que ser atendido no primeiro tempo. Agardemos que non teña consecuencia en forma de algún tipo de lesión para un xogador importante como é Iñaki. Sí, parece que continúa, son entradas que, bueno, que estas de costas ao defensor non as espera, son inesperadas, dai pois a gravedade das mesmas, e, bueno, o xogador serbio defensor que tiña que haber temporizado fai entrada e, bueno, pois por eso le recibe cartón. 23 anos, un dos xogadores máis novos que ten na selección Galicia. Iñaki, Fabio, son bueno, Lucas Antañón, que non gozou de demasiados minutos, Óscar Lorenzo, xogadores seguramente o cuarteto máis prometedor que ten esta selección. Aí quería meter o centro Alex Rey, conseguiu forzar o córner. Sí, penso que o que decíamos, non, o ritmo pois eso, decaeu bastante, no sentido de que hai interrupcións, de que Galicia está gañando. Este é o ritmo que lle interesa a selección galega. Efectivamente, é o ritmo que lle sirve, e non meterse en problemas a nivel de algún cartón innecesario. E, bueno, aí tes un balón parado donde a ver se fai dano ahora mismo. Sempre a facer o saque de corners, Fabio González. Pega en curto Fabio, xoga con Félix Rial, a devolución quedoulle un pouco curta a Félix, vai ter que traballar en defensa Fabio, conseguiu tocar a bola o xusto para incomodar a saída de Saric, despois pechado por tres xogadores. Magisano, a parede de Magisano con Félix, non puido traspasar Magisano a barreira que supón Ognjen Marinkovic. Agora viña na presión, bueno, este 11 é unha auténtica moto, Milan Kolarevic. Quería xogar Kolarevic con Gavrilovic,
conseguiu curtar Cotilla, pero estes dous xogadores non hai que deixalos entrar no partido. Sí, aí decidiu mal, en este caso Galicia, que sacou un córner en curto e dese saque de evolución apareceu un contraataque, metiuse Saric polo medio, que bueno, que é o dianteiro número 9, que non está acertado, pero unha vez que se activan o número 11 e o 17, pois a partir de aí é o que distiron, aparecen posibilidades de contragolpear, ainda que se trabucou no último pase para beneficio de Galicia. A saída de Galicia dende o centro da defensa, Iago Martínez, apoiándose en Cotilla. Si, aí tes que conservar o balón, darlle velocidade e ritmo de partido, alternar o xogo corto con cambios de orientación e Galicia vai encontrar, como agora, se chega o balón con precisión, espazos ao lado contrario dos defensores. Mira que ben abriu Copa, Jesús Varela, este Iñaki, de novo Copa por dentro, a deixada para Félix Rial, tensou a opción de Fabio, prefire xogar por dentro cara Iñaki, entraba na área con moito perigo Iñaki, vai haber córner favorable a Galicia. Esa pequena carga, en este caso do lateral izquierdo de Marikovic, foi importante para que Iñaki non recibise porque estaba xa perfilado e tiña o espacio gañado o defensor. O pase de Félix Real foi excelente. Bueno, Galicia encontrase moi cómoda, ca ventaxe no marcador, ca superioridade numérica e de momento pois máxima tranquilidade. Sempre a hora de facer os córners Fabio. Perna esquerda. Vai sacar Fabio. Agora busca o saque en longo. Aí a vantaxe ten o porteiro Bojovic. Estaba buscando para quen sacar, pero apenas si tiña opcións de ataque. Meteu a bola arriba Bojovic porque ofreceulle esa posibilidade o lateral Filipovic, que é o que se tirou a por todas. Pero pouco lle dura a bola nos pés a Belgrado. Queren facer un certo partido de alternativa, de un pouco desorganizalo, pero o campo é bastante grande para eso e con un menos notase moitísimo. Penso que queren que pase algunha cousa extraña, que meta a Belgrado no partido, pero non lles dá, de momento non lles dá porque, insisto, en fútbol un home menos e ademais con 2-0 perdendo, pois é moi complicado. Quería xogar Magisano en ataque, saque de banda favorable a Belgrado. Vai no executar Filipovic, xa gastamos os primeiros 5 minutos da segunda metade. Seguimos con este resultado de Galicia 2, Belgrado 0. E o que nos dá máis tranquilidade, que Galicia segue sendo ese equipo rochoso, seguro, que demostrou ao longo de todo o campeonato. Só un gol encaixado nos 4 partidos que levamos, 3 partidos e medio. Vai Copa, o remate de Copa dende lonxe, moi centrado, ás mans de Bojovic. Sí, superioridade total, en como tens que mover o balón, en como finalizas as xugadas. E, Serbia, un pouco capeando o que lle se presenta, contragolpeando de vez en cando con algún dos xogadores que son xóvenes e o poden facer, pero Galicia está nese momento que pode sentenciar todavía Alex máis. Rey, que se vai de que vai entrar na área. Alex, a procura do terceiro gol, Alex Rey. Unha xogada, unha máis, fermosísima de Alex Rey. E curiosamente, Bukic aquí, desde a posición de central, moito mellor que de lateral, é dicir, defendendo esa incorporación de Alex Rey e facendo unha boa acción defensiva. Está parando o partido árbitro. Veremos polos xogadores que están facendo o quecemento, que se teñen que ir un pouco, estaban demasiado en riba do terreo de xogo. O saque de banda que o vai a facer Sergio Cotilla. Está pedindo o movimento a ese xogador que recibe, non é outro que Copa. Quería apoiarse Copa en Alex Rey. Anticipou no traballo defensivo Belgrado, pero segue sen durarlle a bola nos pés o conxunto serbio. Ese rexeitamento e a cara Félix, non era fora de xogo porque viña dun xogador serbio. Aí Félix non lle conseguiu tirar a parede a Iñaki, que volvía a intentar outra xogada de calidade. E este que toca é Jesús Varela, saque de banda favorable a Belgrado. Sí, teñen ben encollido que é as posicións para como apretar en campo contrario Galicia. O punta, insisto, Saric non fai ninguna aceno de mobilidade para dar unha solución para o xogo largo do seu equipo e a partir de aí xoga no campo de Belgrado. Penso que o 2-0 fixo moito dano a este equipo e ahora mesmo, a parte do 2-0, a expulsión, porque non é só o penalti, non? A partir de aí, o partido está ben, está totalmente controlado. Como nos gusta. Aí temos a Milan Kolarevic. Prolongou, xogou con Saric. Saric é un punta inferior aos centrais, é dicir, acompaña non ten ninguna posibilidade con Iago e con Antonio diante. Ese é o que eu che digo, non é capaz de ganar un duelo nin por asomos. Debe ser seguramente habilidoso na finalización, pero no que é espacio, disputa, cuerpear,
non ten ninguna posibilidade prácticamente ata agora de sacar unha mínima ventaxa. Tampouco é fácil, cos centrais claro, que ten a selección galega. Pero é que se non te sea un punta que a partir del pois genere algo, pois é moi complicado facer dano. A outra opción é Ognjanovic, o dorsal número 19, que foi o que alternou con Saric, nesa posición de dianteiro ao longo do campeonato. Aí é Cotilla, é posición correcta porque sae de campo propio Majisano. Vamos a ver Majisano, pero que rápido. Estivo Bukic na acción defensiva. O que troca ser lateral ou ser central, é dicir, un lateral bastante regular e un central rápido para esa posición. Cuidado. Aí temos a Saric e consegue recibir Saric con Antonio. Saric que mete o centro. Hai un primeiro rexeitamento, remate final de Gavrilovic, marchou desviado, pero aí tivo Belgrado unha boa opción para meterse no partido. Pois aí falábamos de Saric e precisamente Jesús Varela foi o que salvou. Sí, acabamos de ver, bueno, pues donde pode sacar ventaxa en este caso aos centrais, non que a ese pequeno espacio, se o equipo está agrupado e ten esa ventaxa sobre o defensor, sí que o fixo ben ahora mismo, sacou un paso atrás e xusto Jesús Varela unha acción defensiva espectacular e na acción posterior, bueno, pues non definiu ben un borde de área. Aviso a Galicia, evidentemente de que estás ben, de que tes o partido controlado, pero que bueno, que un gol mete a Belgrado no encontro. Marco Gavrilovic foi o que gozou desa oportunidade, os dous Gavrilovic, porque o anterior lanzamento foi de Dimitrije Gavrilovic. Non sei que pasou aí, parece que o número 11 ten un problema. Está tirado no chan, están reclamando a asistencia dos médicos, golpe nas costas. E esta é a gran solución, ou unha das grandes bazas en ataque que ten Belgrado. Milan Kolarevic, 19 anos. Xoga no Sindelic. Para alguén que queira ver o seu perfil de xogador, que é o que fixo ao longo da temporada, pois interesante ver este xogador. Haberá trocos na selección galega, primeiras modificacións, vemos preparándose a Óscar Lorenzo e a Adri Otero. Sí, os xogadores que contra Baviera pois sentenciaron ou deron un gran rendimento ao equipo na segunda metade, os trocos van sempre por aí para refrescar a parte de arriba e, bueno, van a dinamizar todavía máis o ataque de Galicia. Majisano, se cadra Iñaki, poderían ser... Majisano e outro. Dous xogadores que deixaran o partido. Iñaki está castigado, é dicir, por faltas. Por faltas, e, bueno, tamén ao mellor hai que ver como está tamén Alex, non Rei, que tamén leva moitos minutos nas pernas. O pase de Copa, topa Félix, son moitos metros por diante. Félix consegue xogar con Iñaki, quedoulle curto demais. O pase a Félix, conseguiu curtar en primeira instancia a defensa de Belgrado. Agora imprecisión no pase de Jesús Varela. Era Marinkovic o que xogaba. Bueno, este número 11 impresionante, Kolarevic. O número 3, o número 11... e o 8 tamén, o pivote, en este caso Paulovic, e o número 17 que na segunda metade pois desapareceu bastante, porque tamén as accións que fixo na primeira metade foron de máximo desgaste. Detalles de xogadores sempre interesantes. Moita calidade en 2-3 xogadores da selección serbia. Aí temos outro, a Gavrilovic, a Marco Gavrilovic, número 17. O pase de Filipovic para Dimitrije Gavrilovic. Gavrilovic, a reviravolta, outro Gavrilovic, Marco, chega Marinkovic. O a xogada do dorsal número 11, o remate cruzado e o gol. Vaya gol acaba de marcar Kolarevic para meter a Belgrado no partido. Xa avisamos do perigo deste xogador que está a deixar uns detalles de xogadorazo. Decimos, o lateral esquerdo, mira, o 17 que finaliza o tiro, o lateral esquerdo tes, espectacular. E o número 11. E o número 11, os dous xogadores, 19 anos, estábamos advertindo e, bueno, meten ahora mismo no partido a Belgrado e unha decepción espectacular. Kolarevic marcou o gol e aí temos os trocos na selección galega. O primeiro estaba claro, vaise Jonathan Majisano, entra Adri Otero. O segundo xa tiñamos dúbidas e vai a ser Alex Rei o que marche para que entre no partido Óscar Lorenzo. Decíamos que podría ser un tema de cansancio, queda moito partido Belgrado está con 10, pero estes xogadores son xogadores orgullosos no seu rendimento, sempre con capacidade para competir, e Galicia, bueno, tiña o partido controlado, debe retomar o que é a organización defensiva, non conceder, por exemplo, unha contra como pasou agora mesmo, e a partir de aí, si podes sentencias e se non finalizas o partido. Pero insisto, hai 2-3 futbolistas en Serbia que se non estás atento, pois pasou o que pasou agora mesmo, que son capaces eles mismos de facer dano. Este é un partido novo con este tanto que mete de cheo a Serbia no encontro. Sabía Iván Cancela que precisaba trocos, e aí temos a Adri Otero que vai a xogar en punta,
dianteiro de Sí, pelexa, sí. E cando que vai ao espazo. aí vai o número 11. Cando decíamos de futbolistas, é que, cuidado, Outra vez Gabrilovic asociándose 11 ou 17. cuidado, son xugadores, hai que ver fútbol en todas partes, Gustavo. Sí, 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 Fútbol sí. en todas partes. Eu repito, se hai alguén hai que lle alguén, guste o bo fútbol, por suposto que mire os da selección galega, pero tamén que lle bote un ollo a estes xogadores que ten Belgrado. Este é o que ten eses torneos, non? Que ao mellor para este tipo de xente tan xoven detetas a futbolistas pois que evidentemente noutras circunstancias sería imposible. Entón esa visibilidade, esa fame por destacar, bueno, pois xa tes aquí xogadores que seguramente van a ser tocados por algún club importante, non? Bueno, vamos a ir ao partido, Galicia a ver si recupera o formato de equipo. É dicir, Serva está un pouco agazapada, pero sempre con posibilidades de contragolpear porque hai moito talento e, bueno, susto importante e tempo para que sigan narrando e comentando cousas porque o partido está totalmente aberto. Vamos aló, Copa, Jesús Varela, Óscar Lorenzo, que control acaba de facer Óscar Lorenzo, que marcha na primeira xogada de ataque ao centro de Óscar Lorenzo. Ese primeiro despexe de Filipovic vai chegar a Fabio, insiste con Óscar Lorenzo, agora non puido marchar diante de Marinkovic. Tiña na presión Jesús Varela, o que acabou curtando foi Antonio. Que ben, porque hai un duelo ahora espectacular que temos aquí ademais enfrente, que é Óscar Lorenzo, tamén outro chaval xoven frente ao lateral esquerdo Marinkovic. Nese control, a importancia do control orientado, rebasou o lateral esquerdo de Belgrado e, bueno, a mágoa que non pudo finalizar. Pero, bueno, temos aquí un duelo moi interesante. Xogando a selección de Belgrado, Bojovic. Belgrado que se quede xa solo con un solo pivote. E o resto, cuidado, Galicia... Catro xogadores de ataque. Galicia empeza a estar un pouco cansa por dentro, desaxustada defensivamente, e o 17, en este caso, detecta peligro. Cuidado. Gabrilovic, aí o árbitro favoreceu un pouco os intereses de Galicia, ainda que deixou a lei da vantaxe. E Marinkovic, o pase cara Kolarevic. Kolarevic, vaya caneo, acaba de facer Kolarevic, o remate cruzado, sacou Ramón, hai un rexeitamento, Gabrilovic. Cuidado, que xogadores. Arriba, foise o disparo de Dimitri Gabrilovic. Cuidado, que xogadores, cuidado, que Galicia está cansa en moitas posicións por dentro do medio campo, é dicir, hai que axustarse mellor, hai que xuntarse mellor para defender. Estamos vendo un recital individual de certos futbolistas, igual que en algún galego, evidentemente, e, bueno, a definición ao final do número 20 de número 20. Pero o control, como se van o número 11 en este caso, Kolarevic, bueno, a axuda do lateral esquerdo, pois, bueno, perfecto. E o cambio de Serbia é línea de 4 e o número 8, o pivote Paulovic, que é o que aguanta todo este equipo. Aguanta todo o equipo en só. E despois 4 xogadores de ataque. 4 xogadores de ataque. Aí xogou Gabrilovic, Gabrilovic vai a meter ao centro, a bola pasada, vantaxe para Jesús Varela. Serbia desatada, perdón, Belgrado desatada. Sí. Kolarevic, encara Kolarevic, vaise de Óscar Lorenzo, entrou na área. Este xogador non hai que permitirlle ningún só metro, ningún centímetro a Kolarevic. Tamén Galicia vai a ter a súa posibilidade a contra porque asume moito risco Serbia. Aí se vai Cotilla, Cotilla que vai con toda a velocidade. Ten por diante o desmarque de Otero. A bola para Adri Otero. Forzou o córner Adri Otero. Isto vai a ser toma e daca. Espectacular o partido, a verdade é que estamos na lomba. Se a xente podera darse cuenta de que hai certos futbolistas dun nivel moi importante. Vimos ahora o número 8, Paulovic, medio centro que está aguantando el solo ese medio centro de Belgrado. Bueno, decir... E Cotilla. Bueno, no, pero os galegos evidentemente. Pero, insisto, Galicia está cansa, ten que facer do balón a súa virtud, ter balón, que o partido non sexa tan aberto, porque Serbia é o que vai a buscar. Ou sentencia Galicia, ou vai a ter opción Serbia. Perdón, Belgrado. Saque de córner favorable á selección galega. O envío sobre área. Un primeiro despexe de cabeza. Queda a bola na frontal. Aí a vantaxe para Fabio. Tocou atrás Fabio, xogou con Jesús Varela. E este máis atrás para Ramón. Que inicie Ramón. Sobre todo, tranquilidade co balón, dar algunha posibilidade de pase, ter máis capacidade para durar máis tempo co balón, inda que solo sea para conservalo e para que o partido non se convirta nun ida e volta. Cuidado. Adri Otero, que bonita. Vai a quedar en man a man Adri Otero. Adri Otero fai o caneo. Adri Otero xoga con Iñaki. Que oportunidade acaba de ter Iñaki para poñelo 3-1. Sí, aproveitando os riscos que toma Belgrado. Iñaki tivo inmellorable ocasión para sentenciar o encontro. Sí, precipitouse, bueno, Adri Otero evidentemente vais a encontrar con un escenario, insisto, outra vez perfecto para él. Bueno, destas vai a ter seguramente Galicia algunha máis, bueno, e por eso, organizadiños. Mira, Iñaki como segue lembrando de esa xogada, de ese gol que acaba de fallar
e que a ocasión foi clarísima. Faltoulle pausa aí na definición nos últimos metros, bueno, golpeou de primeiras e, bueno, cando golpear de primeira, pois pode pasar eso, non? Pero, bueno, o partido está super atractivo. A falta vai a ser favorable ao Serbia, falta cometida, bueno, hai unha dobre falta, unha sobre Zaric, outra sobre Filipovic. E temos trocos, máis trocos na selección de Belgrado. O punta que decíamos que tiñas que O xogar Njenovic, en lugar de Saric, a ver se é ese o troco, porque vaya corpulencia tamén, xogador moito máis corpulento que Sí. Saric. que é o que lle faltaba ao partido, porque se arriba xoga este xogador co 17 máis co 11, pois vaya 3 fultas de ataque. Antes o lanzamento, en efecto, o troco e o número 9, Saric, que apenas sí xerou perigo. A verdade é que dos xogadores de ataque o máis discreto con moita diferenza. Pois, traballo para Antonio e traballo para o bo de Yago. porque vai un punta con tempo suficiente para pelexar e para facer dano e a ver como se comportan, neste caso, os centrais galegos. Marcha o capitán, marcha Saric, que lle deixou a braceira a Pavlovic. E aí temos no partido, agora veremos unha par do outro, que é un dianteiro de características diferentes no aspecto físico, moito máis forte, moito máis alto. Sí, incluso un pouco pasado de Sí, un pouco pasado de peso. Pero bueno, para o tempo que queda, evidentemente vai aportar sobre todo en balón parado cousas. O Njanovic, 23 anos, o saque de falta e toda a vantaxe para Ramón. Chapou o porteiro da Unión Deportiva Ourense. E a ver Adri Otero se sigue facendo esos desmarques de rotura, porque lembremos que os dous centrais de Belgrado están con cartóns, tanto Bukic como Raskovic. e Raskovic. E están moi ao límite. Saindo Galicia no centro do campo, Iago Martínez. Quería buscar a Iñaki. O que curtou é Bukic. Xogou para Gavrilovic. Non pode ser que Galicia, pois eso, faga un ataque e en 2-3 pases faga un pase hacia adiante e perda balón. Con cansancio hai que ter máis tranquilidade e conservar balón. Falta clara sobre Cotilla, falta de Gavrilovic, de Marco Gavrilovic. Aí teñen Cotilla, agora sí, toma un pouco de pausa e ve que fai pausa no centro, que fai falta pausa no centro do campo. Iván Cancela vai a meter Alex Ube. Sairá Fabio. Si fai falta, pois eso, refresco, fai falta alguén que pernas frescas para que realmente o equipo se axuste ben defensivamente, que se atornille ben os dous pivotes xunto a línea de 4, que non haxa transicións por dentro. E, bueno, Uve, pois a ver se aporta eso. Minuto 66 de partido. Deixa o partido Fabio, gran campeonato. Sí. O que completou o xogador da Costa da Morte. E aí temos no partido a Alex Ube. Canteira celta, con pasado na Sociedade Deportiva Compostela, no Alondras, no Estradense e esta última temporada no Choco. Aí temos o toque de Ube. Ademais, Ube Copa Félix, outra vez, insiste Iván, nese triángulo de xogadores que adestraron ao longo de toda a temporada xuntos. Plena confianza, sí, plena confianza. Tres xogadores que, bueno, no entendemento, nas rutinas, van a estar mellor compenetrados que ningún outro. Bola arriba de Belgrado. Tocou Antonio, será saque de banda para o equipo serbio. Sí, porque xa só a presencia deste punta do Njenovic xa impide a Antonio disputar con comodidade, vai a estorbar máis que outra cousa, pero como está o número 11 e o 17, Kolarevic e Gavrilovic por fora, pois aí pois sempre, mira, solo eso se fai dano. Sacou Marinkovic, prolongou o Njenovic. Sacou en defensa Galicia, está pedindo un golpe na cabeza Otero e dio árbitro que hai, para o partido porque foi choque cabeza con cabeza e quedaron os dous xogadores tirados no chan. Vamos a ver se realmente pois hai sangue ou non, porque iso é importante nestas accións. Son Otero e Raskovic. Nese balón dividido. Unha pausa que igual tampouco lle vai demasiado mal a selección galega. Entre que estás cansado e que paras o ritmo do partido, pois evidentemente eso sempre che beneficia, non? Dende logo, cando o partido tivo ritmo nesta segunda metade, o equipo de Belgrado viuse favorecido. Cando hai ida volta. Espacios, hai con 2-3 xogadores que son determinantes, que en ese tipo de contexto de partido, e, bueno, pois hai amenaza, evidentemente, que además o xogador o defensa, pois, síntese máis incómodo, porque é exigido por xogadores de conducción, non? Entón, bueno, pois eso sempre é máis complicado para o que é defensor. Está falando o árbitro, pedíndolle que abandone o partido Otero. Os dous teñen que abandonar o partido, non? Porque ao ser recibir asistencia, pois teñen que sair e despois voltar a entrar. Pois van seguir uns intres, aínda que semella que non van a ter problemas para continuar no mesmo.
tanto Otero como Raskovic. Aí vían o dorsal número 6 de Belgrado. Partido detido durante algo máis dun minuto. Bote neutral. Vamos a ver si se reanuda o encontro. Estamos no 24 do segundo tempo. Tocou Bukic. Aí voltan xa os dous, Otero e Raskovic. 10 xogadores en Belgrado, 11 na selección galega. Prolongación de Onienovic. Que xa no tempo que estuvo molestou máis que Saric en toda a primeira metade. Moito máis. Aí temos Óscar Lorenzo. Anticipación defensiva. Presión de Adri Otero. Cuidado. Resolveu Raskovic. Tocou coa cabeza Jesús Varela. Óscar Lorenzo que saiu moi metido no partido. Xa de inmediato xerando unha oportunidade para a selección galega. Anticipacións, hai unha boa presión a piques de recuperar e gañando un saque de banda. Sí, Óscar Lorenzo fixo un bo traballo defensivo sobre o lateral esquerdo, sobre Marinkovic e, bueno, permite que o balón este preto da área de Belgrado. E que ademais, se non sube Marinkovic, tamén neutralizas o que estaba facendo o número 11, Kolarevic. O troco o que fai é que precisamente Marinkovic impide a subir, non? Porque Óscar Lorenzo teno aí enganchado nesas accións ofensivas e, bueno, pues aí anulou un poquinho Iván Cancela o que é o perigo de Belgrado. Jesús Varela marchou no primeiro caneo, segundo sacou Belgrado, colle Cotilla, Cotilla, probou o lanzamento Cotilla, moi desviado, ese tío de Cotilla. Está tocado Cotilla, no sentido de que levou a man o aductor nese golpeo, de feito ten unha vendaxe por aí, está aguantando como pode, evidentemente, pero, bueno, o esforzo está pasando factura, non? Fixo dúas xanelas de trocos, ou empregou dúas xanelas de trocos a selección galega, só lle quedaría unha máis. E estamos con 20 minutos por diante. E aí está cargando o ataque Belgrado por esa banda na que defendía Cotilla. Estaba Cotilla precisamente fora da súa posición e era Iñaki Martínez o que lle facía a cobertura. Sí, de feito, pues, bueno, é máis conservador no seu xogo, é dicir, o equipo precisa outro tipo de situacións, de non tanto pues, ir en ataque e si máis de traballar defensivamente, e que hai cansancio e que está o mellor un pouco tocado, pues Cotilla está aí, está aguantando. Sacou de banda Belgrado o pase. Este que vai a dominar Jesús Varela, pero chega cunha velocidade endiañada Kolarevic. A edade, a xuventude, mira, aí tes o 3 ou 11 outra vez. O pase de Kolarevic para Marinkovic. No centro do campo, agora capitán Pavlovic. Quería cruzar cara o desmarque de Gavrilovic. Sacou a defensa da selección galega e vai atacando con todo Adri Otero. A ver se pode aproveitar ese erro do porteiro serbio. Remate de Otero, Pau. O Pau, o remate de Adri Otero que tivo o terceiro gol para a selección galega grazas á súa fe defensiva. Sí, vamos a ver que segue Galicia. Félix, o remate de Félix arriba. Sí, Bojovic estuvo bastante desacertado, non saiu fora da súa posición, é dicir, impreciso, e, bueno, aí a mágoa de Adri Otero, porque, bueno, porque foi un portero. Non era doado, deulle en dirección con bastante acerto. No, porque ademais ven de correr moita distancia, ven de disputar un balón co central con número 6 Raskovic e, bueno, ao final, pues, foi un detalle de centímetros. Pois tivo xa dúas a selección galega para poñelo terceiro e para abrir outra vez esa fenda de 2 goles, a de Iñaki clarísima e esta de Otero tamén, dúas ocasións clarísimas. O partido está espectacular, porque lembrate que Belgrado está con 10, que ten opcións e, bueno, non estás tranquilo, e Galicia ten oportunidades de correr, bueno, está espectacular o partido. Que ben Alex V, recuperou V, xogou na banda con Óscar Lorenzo. Óscar Lorenzo, cambio de ritmo, apóiase en V, xogadores que entraron de refresco, isto tense que notar. Que bonito pase de primeiras de Copa para Félix. Félix está buscando xa na banda esquerda a Cotilla. Quen di que está canso Cotilla? Pois aí aparece en ataque. Toca atrás. Dá impresión, non? Pero evidentemente este é o que ten que facer Galicia, non? Darlle un poquinho de conservación de balón e que o contrario pues, se desorganice a través da defensa e, bueno, se non chegas a finalizar unha xogada, polo menos eres capaz de que Belgrado pues, este correndo detrás da pelota. Esa foi unha boa acción combinativa da selección galega. Estamos no minuto 73, imos entrar nos últimos 15 de partido con ese resultado de Galicia 2, Belgrado 1, finalísima, sí, escoitan, da Copa das Rexións da UEFA. Este torneo que o fútbol español gañou en dúas ocasións, dúas oportunidades, ano 2005 Euskadi, ano 2009 Castela e León, que gañou a rexión de Braga no ano 2011.
e que Galicia pode gañar neste ano 2023. Pero ainda queda tempo de traballo diante de Belgrado. Que ben V, Óscar Lorenzo, o centro de Óscar. Vamos Iñaki, o remate de Iñaki, gol. Gol de Iñaki. O terceiro chegou para Galicia. Agora sí acertou Iñaki no 74. Galicia 3, Belgrado 1. A xogada foi espectacular na parede aí. Esta é a acción. Esta, Óscar Lorenzo V. Aí está, a partir desa superioridade entre Óscar Lorenzo e V, a parede, a devolución e Iñaki a definición con perna dereita, sentenciando e remendando aquela oportunidade que tuvo, que teña tantas ganas de festexar. Bueno, a xogada fermosa, os trocos son ademais determinantes en Galicia e, sentencian ou teñen aí Deixa moi encamiñado, a Belgrado, que insisto, está competindo como auténticos leóns, pero Galicia está, ahora mismo tamén nun momento, prácticamente a Superamérica é fundamental. Érguese todo o público da Lomba, marcou ademais un xogador da casa, un xogador que actúa no Arousa. Agora coa camisola da selección galega, Iñaki Martínez. Estamos vendo un auténtico partidazo de fútbol, de selección, de fútbol aficionado. Fútbol total, Fútbol total e con detalles moi importantes. E, o certo é que estamos... eu non esperaba realmente algo de tanto nivel a nivel dunha final deste tipo de selección, non? Partido sensacional, extraordinario. Este número 8, que leva todo o partido, aí el Só tamén, o número 8 de Belgrado, e Galicia ahora con V xa recuperando por dentro, ahora hai que... E o que ti dicías, a importancia dos trocos, Javier. Como o equipo de Galicia estaba sufrindo no primeiro cuarto de hora da segunda metade, sufriu e moito, e como os trocos deron uns folgos que cambiaron o equipo. Estaba tocada Galicia, pero os trocos, como levan facendo todo o torneo, é dicir, Adri Otero, Óscar Lorenzo e V, basicamente, fundamentais, porque cambian o ritmo do partido, e como Galicia este a favor do marcador, son xogadores que en espacio e contraataque son moi perigosos. Falta favorable a Belgrado, ainda quedan 15 minutos para o remate do encontro, pero isto outra vez se volve a vivir con un pouquiño máis de tranquilidade. Iso foi moi significativo o abrazo de todo o banco, de todos os adestradores da selección galega despois dese gol marcado por Iñaki. Eu creo que un pouco de... Conseguímolo. Non está feito, aínda queda tempo, pero este gol, repito, é importantísimo, vital. Sí, sobre todo porque se veían amenazados, non? Pero hubo a anterior do pau de Adri Otero, hubo esta, pero como estás 2-1, e o contrario, sobre todo, ten 2-3 futbolistas que poden amenazarte, porque se outro equipo, evidentemente, Irlanda, non era capaz de facer un perigo como fai este equipo, non? Pero aquí sí, entón, o 3-1, axúdache a estar tranquilo outra vez. E, ao final este é unha final e o que se trata de gañala. Iago Martínez, Cotilla, o caneo de Cotilla, vai ese cara dentro. Tamén é certo que Belgrado saiu a por todas e con 10 xogadores o cansanzo, conforme pasen os minutos, vai seguir notando. E ti decías, ese xogador número 8 cun percorrido... E porque ten bastante xuventude, porque senón prácticamente sería un equipo entregado, non? Pero, ao final, ahora xa mentalmente, este terceiro gol, vai facer dano, está un partido xa a campo moi aberto, cuidado, ahora trabúcase Bukic, por exemplo, e V con Félix, o pase de Félix, pode vir o cuarto Iñaki, encara Iñaki, vaise Iñaki, remata Iñaki, saca a defensa baixo paus, continúa o perigo con Óscar Lorenzo, xoga atrás para Iñaki que tivo a oportunidade de marcar o cuarto, mete o centro Iñaki, acaba chapando Bojovic, outra máis a prol de Galicia. A partir dun mal movimiento de Bukic, o central que abandonou a súa zona, generou un espacio por dentro, e aí Iñaki tuvo opción de sentenciar, pero penso que Galicia vai a ter máis porque ahora sí que Belgrado está moi tocada a nivel de cansancio e de todo. A velocidade de Iñaki que está a ser determinante, quedou tirado no chan Gavrilovic. De feito, incluso creo que vai a trocar o porteiro, non sei se é como premio, non sei se xogou algo o porteiro suplente. O porteiro suplente, no, nesta última fase non tivo minutos. Parece que pode incluso entrar, é dicir, é máis a recoñecer ou que participen outros xogadores, non? Sí, de feito, os dous que van a entrar, Maximovic e Novakovic, foron xogadores que nesta fase non tiveron ningún minuto. Un bo detalle, non? Por parte do adestrador, que entende que evidentemente o partido non van a ser capaces de remontalo moi complicado e, dalle a oportunidade a estes dous xogadores de que participen nunha final. Últimos minutos, a selección galega xa tocando este título de campeóns da Copa das Rexións da UEFA.
Félix. Félix busca Félix a frontal, non lle saiu o caneo. Aí quedou tirado no chan Félix, aí Gabrilovic. Gabrilovic, bueno, apoianse os dous, Gabrilovic. Este que recibe Kolarevic. Atención cada vez que ten este xogador a bola no pé, porque é dunha velocidade de execución como ningún xogador viña neste torneo. Sí, manejo dos perfiles, non? Pa dereita e para a esquerda. Aí temos os trocos, un é o central, vai seguir Raskovic, entra Maksimovic. E o outro será o porteiro, non? E outro porteiro, Vojovic, deixa o lugar a Novakovic. Os dous xogadores que aínda non debutaran neste sector. Un gran detalle que non lle vai impedir seguir competindo a Belgrado e que, bueno, que dignifica en este caso a un seleccionador que premia premia a todos os xogadores que estiveron na convocatoria. Eran os dous xogadores que non tiveron minutos. Gabrilovic, o centro, sacou Antonio. Jesús Varela. Vaya premio para un xogador, por exemplo, como Jesús Varela, que está vivindo a parte final da súa carreira, ainda que por cuestións físicas e por minutos xogados cada unha das últimas temporadas. Igual ainda lle quedan 2, 3, 4 campañas. As que queden, pero eso non vai a obviar de que poden decir que seguramente van a ser campeóns de Europa, non? 37 anos ten Jesús. De campeonato de seleccións, que seguramente o dirás por eso, é dicir, todos estes xogadores van a poder decir eso, non? Óscar Lorenzo, roubou a carteira Óscar, estálle pedindo a bola a Otero. Óscar, quería seguir de dous xogadores, non puido facelo Óscar. Demasiado tempo para pensar por parte de Óscar Lorenzo e doulle tempo ao lateral esquerdo de Belgrado a reaxustarse de novo, non? A veces tanto tempo para pensar incluso non lle beneficiou. Jesús Varela, copa, Alex V recibe Félix Rial, Jesús Varela en curto con V. Aí rouba e sale como un lóstrego Kolarevic. Outra acción del. Encara Kolarevic, estaba a pedir o pase interior Gabrilovic. Non lle chegou agora, pero se encara Kolarevic. Minuto 80 de partido e o número 11 pois sigue Kolarevic facendo accións individuais de cambio de ritmo, así como o número 17 baixou bastante Gabrilovic nesta segunda metade, pois Kolarevic pois insiste nas súas accións individuais. Xogando Iñaki, Félix mete o pase cara a Otero, curta Bukic na defensa de Belgrado, saltou Félix, acabou a bola nos pés de Pavlovic. Ollo este pivote, que anos ten? Pavlovic, 23 anos. Bueno, pues non sei, é un futbolista para os que queiran saber, é do equipo, chamase Bask. Abarca moitísimo campo, é un futbolista que con unha tremenda corpulencia e que sempre ben orientado e ben a nivel táctico ben posicionado e que ademais cando arranca en conducións como fixona nun tiro na primeira metade, pois un gran traballo. O Bask é o que máis xogadores achega a esta selección, ten 3 agora mesmo dentro do equipo titular. Bueno, un xa acaba de sair, que era o central Raskovic, pero outro é Pavlovic, o dorsal número 8, e outro o 17, Marko Gabrilovic. Oi, penalti. Esa caída na área, o árbitro di que saque de portería. Gracias, porque pude haber acción, pero o árbitro estaba moi preto e sobre todo o asistente. Di que non coa cabeza o Nienovic. Bueno, igual por características físicas é o xogador que máis desentona dentro desta selección. E por eso vemos que non pode xogar 90 minutos, ao mellor, porque non está para tanto ritmo, non? Pero bueno, o tempo que estuvo, pois molestou bastante e está disputando todas as accións. Antonio Félix, o empurrón sobre Félix de Maksimovic. Golpe sobre Félix que pide o troco, non sei se pode facer ou non. O pase atrás de Maksimovic, case o aproveita Óscar Lorenzo. Sí, Félix está... Esa acción do número 4 que acaba de entrar. Entre o golpe e o cansanzo, xa non pode máis. Iñaki con copa, Cotilla. O que decíamos que tiña un problema, decía eu, non? Cotilla. Volveron os sprintes de Cotilla. Sí. A ver cal é o xogador de Galicia que entra, está chamando a Martín e a Antañón. Bueno, estamos chamando a todos porque vai a facer dous trocos e aí se van a esgotar as posibilidades. Ollo o remate, que paradón de Ramón. Que paradón de Ramón a disparo de Gabrilovic. No 83 volveu a ter a opción Serbia de meterse no partido. Onienovic na área, Onienovic o remate desviado. Pero que paradón de Ramón. Ímolo ver outra vez. Mira que ven. E aí, pois, abaixo. Salvou uno. Era outra acción, é dicir, bueno, con 10 futbolistas foron capaces de facer
3, 4 situacións de perigo pois moi claras. Pois Son, na segunda metade son 3 máis o gol. Claro, por eso decimos que para estar ante un equipo que está con 10 de minuto 40, pues bueno, por eso nos divertimos, porque é un equipo que sopo ofrecer alternativas ofensivas e o partido se voltou así deste xeito de ida a volta. 7 oportunidades de gol na primeira metade, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oportunidades de gol na segunda parte. Estamos falando de 15 ocasións claras ao longo do partido. Sí. Algunhas cunha calidade técnica digna de outra categoría. Gabrilovic. O pase o que non chega o Nienovic. Copa. Xoga para Félix. Ahora. Félix que xa non pode máis. A ver se este é o seu último esforzo. Félix, o xogador que abriu o camiño da vitoria. Xoga para Óscar Lorenzo. Este con Otero quedoulle atrás. O pase de Óscar Lorenzo non puido recibir o Otero. Aí vai a sair o equipo de Belgrado. O dobre troco na selección galega, xa os últimos do partido, Antañón e Martín Sánchez. Que ben, Jesús Aí Varela. cortou Jesús Varela e agora vaise producir a autorización. Os xogadores que vai a marchar é Félix e o outro Antonio. Sí, un premio para Martín, es decir, Antonio evidentemente un gran traballo, como sempre decimos, aquela acción defensiva fundamental sobre o número 17 na primeira metade que podía haber sido remate. E Lucas Antañón, que supoño que sea por Félix, non? Vaise Félix, aplauso para Félix. El marcou o primeiro gol. Generacións distintas, Sí. Incluso do fútbol base do Celta. E, bueno, Lucas Antañón, bueno, pues primeira no senior, empezando no Arzúa, acabando no filial do Copos en Sigüeiro, e con menos participación, pero, bueno, que disfrute porque seguramente é difícil encontrarse en outra situación como esta. Ano 2003, Lucas Antañón, unha gran temporada no Arzúa, malia que non puido manter a categoría. Bueno, veremos o que deciden a hora de axustar as categorías na terceira división. Este é Óscar Lorenzo, centro de Óscar Lorenzo. Case marca o cuarto Galicia, noutro gran centro de Óscar Lorenzo. Como entrou no partido Óscar Lorenzo. Sí, é dicir, é un futbolista que ao final xogar de costas é moi complicado para él e, sin embargo, xogando frontal frente ao defensa, eu penso que a veces hai que buscar as situacións idóneas para que un xogador progrese e, sobre todo, en contextos de partido onde as defensas contrarias están desorganizadas. Aquí sacar a relucir a súa velocidade e o seu talento e aí tes as situacións que generou. A parte do centro do gol, pois está participando en todas as situacións de perigo. Non puido conectar Antañón con Óscar Lorenzo. Que minutos deste dorsal número 20. Xogador tamén habitual nas convocatorias da selección galega. Jesús Varela, Alex V, poñendo pausa Alex V, Jesús Varela, fai o caneo, xoga atrás. Apóiase en Iago Martínez. Iñaki en curto con Iago Martínez. Bueno, xa aparecen as luces da celebración da victoria en toda a bancada que está en fronte a que nos atopamos. Óscar Lorenzo, Alex V, pode rematar Alex V. Foiselle arriba ese lanzamento a V. Sí, aí xa pues, Óscar Lorenzo pues, recreando esa acción sobre o seu lateral, sobre en este caso Marinkovic, que non axusta ben a marca e cada vez que recibe o balón pues, xa con a ventaxa en un pase sobre o compañeiro. Agora sí, parece que baixou os brazos. Belgrado que tivo no 83 esa clara oportunidade de Gabrilovic. Ramón conseguiu evitar o tanto e era, parece que a derradeira opción que ia ter Belgrado para soñar con esta Copa das Rexións da UEFA. Tamén é que hai que ver a trayectoria do finalista, porque imos falar sempre da selección galega que vai levar o título, pero finalista, fase previa en Serbia, fase europea, grupo de 4, superado, segunda fase europea, outro grupo de 4, tamén superado, e que tivo que superar, o equipo que chegou a este final tivo que superar moitísimos rivais. Sí, moi complicado e ademais de moitas lugares distintos, ademais tes moitas complicacións para analizar os rivais, pero bueno, por eso ten moito mérito ganar esta competición. Aí levou por diante Óscar Lorenzo a bandeira do córner. Por riba do minuto 87. Xa se escoita o miudiño na bancada. Aquí está todo o mundo de festa, celebrando o título para o fútbol afeccionado galego. Bueno, como nos alegramos na televisión de Galicia, nos que apostamos ao longo destes últimos anos
sempre pola nosa terceira división. Coñecemos a perfección dende hai moito tempo a todos estes xogadores, sabemos das súas cualidades. Sí, que ser profesional ou non, pois pode ser cuestión de sorte, de moitas cousas. Pero aquí hai xogadores dun nivel extraordinario. De feito, pois, home, o último representante que foi da terceira playoff, pois ascendeu a segunda red, que foi o Racing Vilalbés. É dicir, bueno, Mira Óscar Lorenzo e Antañón, vamos, Óscar Lorenzo que está con fogo no corpo. Está desatado, corre a espacio libre, entón, bueno, aí é un futbolista pois moi importante, con moito tren inferior importante e con unha boa condición para correr o espacio e se encontra pois moi ben. Falta sobre Antañón. Minuto e medio, amosará o engadido, pero no banco serbio xa baixaron os brazos, no banco galego non lle dá que acabe o partido árbitro para sair o terreo de xogo. Esa explosión de xúbilo que se vai a producir a partir de agora. E o que diz tamén dos futbolistas, tamén se pode decir do adestrador, de Iván Cancela en este caso, que tampouco tuvo a fortuna, nunca o mellor a nivel de clubs de entrenar máis arriba da preferente, e iso pues, pode ser tamén por moitas circunstancias, que o mellor non se deu o momento, pero sin embargo pues, demostrouche na dirección de equipo de que eres capaz de conseguir un éxito como este, que, insistimos, non é nada dado e que estás preparado seguramente para maiores retos. Como adestrador, sí. A veces chegar ou non chegar a máis nivel depende de moitas cousas, a nivel de entrenador, a nivel de futbolista. Bueno, pues aquí Galicia a confirmación de que é unha potencia ahora mismo a nivel de fútbol aficionado. Mira, Antañón, como se vai pola liña de fondo, mágoa que lle tocase aí o coiro o propio xogador da selección galega. Pois imos a entrar no tempo engadido. Marcará o de seguido o cuarto árbitro. Estamos no 89, 39 segundos. Vai facer o saque Filip Novakovic. Apoiándose en Dimitrije Filipovic. A perda de Belgrado. Xa está totalmente rachado o conxunto serbio. ¡Qué bonito Óscar Lorenzo! ¿Cómo está Óscar Lorenzo? Que se fai un autopase. Quere o gol Óscar Lorenzo. Está él individualmente facendo moito dano. Belgrado está totalmente xa desorganizada, perdiu o que é a identidade como equipo, incluso o número 4, o central, pois xa xoga máis de quere subir ao ataque prácticamente, e, bueno, o equipo está xa entregado. 4 minutos de tempo engadido, ata o 94, 4 minutos é o que nos queda para celebrar este título da Copa das Rexións 2023. Non houbo edición en 2021. O tema da COVID fixo que se parara todo, e aí, bueno, Galicia, que xa tiña un grandísimo equipo, conservou a súa praza e a bo fe que o fixo bo neste 2022 e 2023, cando se fixeron os sectores europeos. Aquí hai unha temporada para facer o sector no teu país e despois outra temporada na que se culmina o sector en toda Europa. E fíjate a aposta importante e a creencia que había en este equipo de poder ser campeón, que a propia Federación Galega de Fútbol pois apostou moitísimo por este torneo para que xogase a anterior fase e a esta final. Non é nada doado conseguir, posiblemente que as outras seleccións tamén querían levar a organización deste evento, non? Bueno, pois a creencia era máxima e, bueno, pois daqui tamén pois aplaudir. Sí. A organización perfecta, non houve ningún problema, sabemos que os 8 equipos que estiveron nesta fase, aloxados nesta zona do Salnés, estiveron todos encantados, é algo denominador común, bueno, polo bo que temos nós na nosa terra. E incluso ao final xa están os dous adestradores xa lle deu a noraboa. Bueno, ao final, pois eu penso que todo saliu, é como un soño, non? E agora temos a Onda, que aparece no campo da Lomba. Xa estamos mirando máis o extradeportivo que o que acontece no campo, porque o que quere a xente agora é a festa. O partido está, pois, decidido. Só hai que ver que o que ti dicías, Goran Jankovic xa se foi a abrazar con Iván Cancela, e Iván Cancela ainda pretende corrixir cousas que pasan no campo, pero isto é moi complicado, moi complicado. Félix abrazándose cun dos delegados, xa comezan as botellas aí a circular, e os berros dende a bancada de campións. Minuto e medio asubiará ao final do partido o sueco Kristoffer Karlsson. Antañón, Otero, derrubado Otero, non pita nada o árbitro. Pavlovic, mete a bola arriba Pavlovic,
Saltou Iago Martínez. Vai a facelo despexe Martín Sánchez. Entraremos no último minuto. Xa está Belgrado, brazos abaixo. Sí, normal, é dicir, pues, dignificando o final da competición, tampouco vas a estar ahora con algo antideportivo, ni moito menos, e, bueno, pues Galicia pois recreándose un pouco, disfrutando deste momento que tamén é importante en moitos xogadores. Jesús, V, Copa, Óscar Lorenzo, de novo atrás para Alex V. Parece Alex V que di que ata aquí xogamos. No, pois aínda ten unha máis, caeu V. Bueno, eu creo que había penalti. Penso que... Pero imoslle... Sí, penso que para... Imos perdoar o árbitro. Para o porque tempo que queda, sí. Nada, xa non queda nada, pero fíxate na repetición, Javier. Sí. Eu creo que o derrubo é claro. Bastante claro, sí. Bueno, quedará en 3-1 o resultado final. Óscar Lorenzo. Bueno, se non o evita Óscar, que quere gol, ten ganas de marcha. Iñaki, el marcou o terceiro. Apertura para Cotilla. Partidazo non. Partidazos de Cotilla. Sí, sí. Atrás para Copa, reivindicándose despois dun descenso co seu equipo. Alex V, Copa, aquí chega o final do partido. Campeón da Copa das Rexións de 2023. A selección de Galicia. Escoitan ben, señoras e señores, o mellor equipo afeccionado de toda Europa. Témolo en Galicia. Gañoulle a final a selección de Belgrado. E eu creo, ademais, Javier Oreiro, despois de ver aquí dúas fases, despois de ver moitos partidos, campeón con moita xustiza. Sí, sí, con moita xustiza. Bueno, e na segunda fase ante dous rivales, tanto Baviera como Belgrado, moi importantes, e, bueno, por eso ten todavía moito máis mérito. Ante xogadores que seguramente algúns deles, ao mellor algún chega profesional en equipos contrarios, bueno, e Galicia comportándose sempre como un equipo importante, pois desde o colectivo e aparecendo as individualidades, pois facendo un gran torneo e merecedor desta vitoria. Aí temos a Óscar Lorenzo abrazándose a Iñaki, tamén o porteiro, o suplente a Gabri Minibugui, celebrando ese título. Hai que lembrar un por un os xogadores. Ramón Rodríguez, Unión Deportiva Ourense, Gabri Minibugui do Paiosaco, Antonio González do Arteixo, Pablo Caravando Estradense, Martín Sánchez do Arousa, Jesús Varela do Alondra, Sergio Cotilla do Arousa, Iago Martínez do Rápido de Bouzas, Alex V do Choco, Iñaki Martínez Arzúa, Arousa, Brais Vidal do Arousa, Fabio González do Arteixo, Alex Rei do Rápido de Bouzas, Copa do Choco, Félix do Choco, Juanín Rei do Estradense, Óscar Lorenzo do Somozas, Lucas Antañón do Arzué do Sigüeiro esta temporada, Jonathan Magisano da Unión Deportiva Ourense e Adri Otero do Atlético Arteixo. Todos eles, xunto cos que participaron na fase anterior. Aquí ao lado tiñamos a Carlos Cora, por exemplo, que participou na fase anterior. Os que participaron na consecución do Campeonato de España. Este é un título de todos eles. Sí, sería moi difícil, a verdade. Habería que nomear a 50 futbolistas. E, bueno, e o traballo que tiveron que facer todos os martes, que seguramente era o día libre no seu club, de día de adestramento, como se xuntaron para adestrar, pois facendo moitos kilómetros, facendo sacrificios moi importantes do seu tempo de lecer. Incluso agora, pois, para poder participar en esta convocatoria, seguramente adiantar as súas vacacións e facelas coincidir con este período deste formato de competición, é dicir, renunciando a outras vacaciones posteriores. Bueno, ao final, o premio merecidísimo para esta selección e para todo o seu corpo técnico e axudantes e colaboradores e para a Federación Galega de Fútbol. E, bueno, frente a un gran equipo que, insistimos, vemos aquí ahora pues, o número 11, Kolarovic, totalmente destrozado, o chaval este que nos maravillou. Bueno, ao final, penso que todo dignifica a competición, non tanto os vencedores como os vencidos en este caso, e ademais en un escenario como a Lomba que está mellor que nunca, con un césped espectacular e con afición entregada. Pois xa están preparando todo para que se entregue ese título de campeón da Copa das Rexións da UEFA, pero os xogadores queren agradecer ao público toda a entrega que tiveron ao longo de, ao longo destes 10 días que durou esta segunda fase e ao longo da anterior fase.
que tamén se disputou nesta zona. Efectivamente, despois podemos falar tamén da incidencia, do impacto que ten tamén este torneo para o propio Salnés, para de cara ao turismo, da promoción da propia zona. Penso que aí a Federación Galega pois ten moita importancia, a involucración total de todos os estamentos a nivel de apoiar este evento e ao final un resultado magnífico. Penso, Gustavo, que si mellor non podría salir todo isto sin ningún problema, ganando Galicia e dignificando a competición e dignificando este torneo tan bonito, tan fermoso e importante. Aí temos a celebración da selección galega, tamén parabéns, hai que facer unha lembranza pro rival, a selección de Belgrado, que, bueno, foi un rival moi digno na final. Insisto, deixou nos xogadores, eu teño apuntados varios xogadores, e quero ver a onde chegan no fútbol, porque eu creo que varios destes xogadores van a ser profesionais do fútbol. Pois agora tamén están aí agrupados, apiñados, con un bo comportamento. Se decíamos que eses equipos serbios sempre son dunha raza importante a nivel de competir, e por eso dignifica máis a victoria de Galicia. Haber ganado unha final a un equipo tan importante e con eses xogadores que a mellor 2 ou 3 chegarán seguramente a mellor a ser cerca ou chegarán preto do fútbol profesional. Bueno, pois, hai moitas medallas que colocar, porque van a ter medalla o campeón e o subcampeón. Aí está, ese aplauso de todo o público, de toda a bancada pro equipo de Belgrado. Algo que tamén dignifica o público de Vilagarcía, que é moi entendido de fútbol. Eu penso que disfrutamos como nunca de un partido deste nivel, é dicir, comparable ao fútbol aficionado que temos, pois, lóxicamente, a final desexada, de detalles importantes, colectivos e individuales, con goles fermosísimos, e eu penso que a xente ten que estar moi contenta de como foi o encontro, e a xente que nos está vendo pola televisión, vamos, eu penso que podría disfrutar de algo pois moi importante. Pois ese premio tamén para Belgrado, que sabe recoñecer o comportamento da afección, que foi a aplaudir as dúas bancadas, este equipo serbio, que se meteu na final despois de pasar un grupo complicadísimo. Aquí teñen a selección galega que estaba festexando con aquel sector que é un pouco máis bulideiro, e agora ven que esta bancada que estaba totalmente ateigada de xente. Bueno, na que están moitos dos familiares. E aí temos o tiro de cámara, e para darnos a importancia do torneo, pois vemos aí o que é o formato, como está montado a entrega de trofeos, para ver que é unha competición oficial, UEFA, é dicir, Regions Cup, é dicir, competición superoficial. A xente podrá seguir a información seguramente na página oficial. Na página oficial da UEFA, busquen esta competición, que verán seguimento minuto a minuto de cada partido, aliñacións, disposición táctica, e que non desmerecen o seu tratamento ao que é o tratamento dunha Liga de Campións. Previas dos partidos, entrevistas. Vamos, é que a UEFA quere potenciar este produto, e eu creo que o sabe envolver dun xeito moi atractivo. Porque eu creo que o fútbol profesional, evidentemente, é o que genera a gran mobilidade de todo isto, pero o fútbol aficionado non podemos olvidarnos de que é onde está o berce de todas as cousas. Donde empeza este 11 de Belgrado? Pois aquí neste tipo de fútbol, ou outros xogadores galegos, non? E de aquí sale a xente para o fútbol profesional tamén, claro. Por eso imagino que a UEFA quere estar presente e cercano a este tipo de eventos. Xa se están posicionando os xogadores de Belgrado, tamén os xogadores da selección galega, para este gran final de festa, no que recibirán un torneo que ademais se ven fermoso. Sí. Bueno, Jesús Varela vai a ter a honra de recibir ese torneo, ese trofeo. É fermoso, a verdade é que me fijei bastante, o diseño espectacular. E, bueno, supoño que ahora habrá entrega de medallas individuais para futbolistas e cuerpo técnico. E bueno, penso que temos a sorte de velo na televisión de Galicia, e penso que poucas veces vamos a poder repetir isto. Isto é que é dificilísimo. É a nosa televisión autonómica. É dificilísimo, Javier, que se poida dar outra vez isto que estamos vendo hoxe. Que eu creo que xa conseguir a victoria no sector en España é dificilísimo, porque hai rexións potentísimas, Comunidade Valenciana, Comunidade Madrileña, Cataluña, Andalucía, son equipos dificilísimos, Euskadi, dificilísimos de superar, xa por unha cuestión de poboación e polo importante que é ali o tema do fútbol. Pero eu penso que Galicia tuvo algo moi importante.
É dicir, Iván Cancela e o seu corpo técnico fixeron un grupo humano increíble, as facilidades para adestrar moi importantes, o resto dos equipos que competiron contra eles entre semana, equipos de terceira división que lle permitiron xogar contra eles partidos amistosos, eu penso que todo o mundo foi a unha, nunca houve impedimento de ceder aos futbolistas e de estar brindados e abertos a que a selección traballase ben, e eu penso que xuntamos todo eso e ao final por donos este éxito. Pois aí están todos os xogadores da selección galega celebrando o título. Bueno, teñen moito que celebrar porque agora van a ter unhas máis que merecidas vacacións antes de iniciar a pretemporada cos seus equipos. Iso, inicio da pretemporada mediados do mes de xullo. Mais ou menos hai que dar a esta xente un mes de vacacións. Mame, o mínimo, non? É dicir, supoño que sí. E, bueno, ahora xa ven a entrega de medallas e, bueno, todos estos terán unha medalla na súa casa pois representativa de ser campeón de Europa. Eso, pois, pouca xente pode decir que a ten, non? Sí, no seu poder. E aí teñen os árbitros que tamén van recibir cada seu premio. Aquí que houve árbitros de toda Europa. Aquí viñemos, o que non temos é situados de onde eran os árbitros, de que categorías eran os árbitros, pero entendemos que tamén serían árbitros de categorías afeccionadas. E, bueno, se vería tamén para a convivencia, en un sitio maravilloso, axudou o tempo tamén, excepto o primeiro día en Cambados, que estuvo un pouco así, daquela maneira desagradable, pero o tempo perfecto, e o resto pois xa poñemos en Galicia, a paisaxe, a gastronomía... Iso temos de sobra. E a hospitalidade das xentes, non? Aí temos os árbitros que recibiron a súa medalla, agora van a ser co corredor que lle fan os galegos, o trofeo para os subcampións. A deportividade, todo o público aplaudindo. Eu creo que tamén teñen que estar satisfeitos e irse coa cabeza moi alta. Sí. Por supuesto que sí. Pero repetimos, xogadores que nos encantaron desta selección de Belgrado. Nomes que temos que apuntar para o futuro. Marinkovic, número 3. Gavrilovic, Kolarevic. Sí, o número 17, número 11, non, basicamente, e o número 8, pivote, Paulovic, tamén como home ancla dese equipo, non? Aí está recibindo 1-1, presidente da Federación Galega de Fútbol, Secretaría Xeral para o Deporte, tamén representación da UEFA, dándolle esa medalla que os acredita como subcampións. Aí temos o porteiro suplente que tamén puido xogar algún minutiño final. E xa se están preparando os xogadores da selección galega. Bueno, sempre se di que é o trofeo máis ingrato, a medalla de prata. Hai que estar aí para ser subcampeón, non? É dicir, alguén ten que perder. Eu sempre digo que hai que dignificar as competicións. Non me gusta cando se entrega a medalla de subcampeón e a xente a saca. É dicir, non, tes que respetar e estar orgulloso de poder xogar unha final ainda que a perdas. Non poden gañar os dous. E aí temos o xogador que decíamos, este futbolista número 11 que marcou o gol de Belgrado e que non chegaron as medallas para todos, polo que parece, non? Dañar máis tarde, creo. A logística, supoño que se cadra, non había para todos os do corpo técnico, claro. Sino o corpo técnico recibiron todos. E agora vai a ser a selección galega a que reciba cada en súa medalla e será o último Jesús Varela o que recolla o título de campeón. Aí vamos. Selección galega, campeón da Copa das Rexións. En primeiro lugar, Iván Cancela, o adestrador, o que fixo posible todo isto. Xuntar xogadores de tantos equipos, o abrazo deportivo entre os dous técnicos. E aí temos a Cotilla, Antonio, Otero, Iñaki, Ramón, Lucas Antañón, Martín Sánchez. Claro. Este a orde, Otero, Iñaki, aí os vemos en imaxe. Ramón, vai a campeonato do porteiro de Sober. Lucas Antañón, Martín, que gran primeira fase europea fixo Martín. Copa,
Brais Vidal, Juanín, Magisano, Gabri Minibugi, Fabio, agora Caraván, que mago a Caraván, que non puido xogar o partido, estaba no equipo titular, pero mancouse no quecemento. Félix, V, agora quen recibe a medalla, Iago Martínez, Alex Rey, Óscar Lorenzo, e o último será Jesús Varela, que ademais vai a ser o que reciba o trofeo. A imaxe coa que imos a rematar. Galicia 2023, campións da Copa das Rexións da UEFA, o mellor equipo de fútbol afeccionado de toda Europa. Parabéns para todo o fútbol galego. Javier Oreiro, grazas por estar connosco. Un placer, Gustavo. E a todos vostedes por estar aí. Que mellor maneira de rematar unha temporada que con esta imaxe. A imaxe que nos deixa unha Galicia campeoa.